Quero dicir, é convinte que saibades, evidentemente, bueno, pois, estamos legais, bueno, pois, ao día, o estado das contas, se hai alguna débeda, bueno, pois a situación xeral da AMPA antes de meternos enteramente Sí, no compromiso de formar parte de. está ben saneado. Non, bueno, a ver, con tal de que non se deba algo, non este algo sen justificar ou algún requerimento de facenda ou cousas destas, bueno, pois o resto. Nada, hai as ambas que siguen a pensar que non hai obrigas, máis que as que forman parte do teu labor cotidiano, pero non hai obrigas, con tal, se fiscal. É que non digo, Eso verá a semana que ven, porque aí sí que temos Sí. moitas dúdas. sí, a semana que vem tedes a parte contable e fiscal. Porque nos van ser ao final unha AMPA pequena, Mm. non é como as que son con primaria que temos, non? Sí, mira, a ver, pode As pasar de ser actividades e máis solamente cousas. socio, de ter solamente as copias dos socios, a ambas que xestionan o servizo de desayuno, de almón, Sí. o comedor escolar, as actividades escolares, excursións, o transporte, entón aí xa que, bueno, pues hai un solicitan subvencións, reciben subvencións, entón aí xa hai que facer unha serie de declaracións, bueno, pues, correspondientes para estar no día. Porque, claro, a AMPA tramita o tema de transporte. Hai ampas que sí. Hai ampas, sobre todo en secundaria, que xa sabedes que o transporte teñen dereito solamente os de ensino obligatorio, de secundaria. Entonces, como teñen pouco, métense máis regados, entón contratan o transporte para os capaces de bacharelato, que non collen os autobuses ou non nos admiten os autobuses normais, pero bueno, nos coles de primaria tamén hai xente que contrata autobuses, por acaso non teñen que usar o bus urbano. Se non hai que facer, busca, non? E claro, meses dicen que saliu unha asamblea. Home, xa. Pero na asamblea tamén poden pedir que lles levedes os mesmos xacinados. Exacto. Pero Sí, daí a que podedas facelo para neles. Cada vez se nos piden máis cousas e cada vez temos menos tempo. Sí, nada. Non teño nada. Que tiene para a colega? Este manual, sí. É un manual que contén a normativa que non variou. Temos unha normativa máis recente do ano 87, me parece. Entón, a normativa o único que non está actualizado é as competencias do Consello Escolar, vale? Está aquí. Estamos todos tanto. No. Falta capital. Los contentos, de remate, ¿no? Sí, los que dijeron. Non me acordaste. Pero bueno, puede ser que haya problemas de aparcar para la gente. Bueno. Sí, esta zona aí. En el primer momento. Bueno, pues muchas está pintada porque non tivo no cacharro, é algo que a mí me repapea, o meu sabe que parte que do proceso. Pero vos que a cobrar. Está preguntado si está aí. Pero se pregunta aí, non? Non, pero seguramente vos non ten que hacer nada.
porque as cotas dos socios consideranse donativos, e non sei que de quedar. Y si se emite una factura ahora en enero, hay que presentar un Hai que enero. presentar outros 4 7, non? Entonces más de 3.500. Sí, Porque o mismo proveedor. Público los centros extraescolares, lo que pasa es que la especial directamente antes, que económica que pago. A empresa, unha empresa, pero ten a responsabilidade, ten que contratar a empresa. No, bueno, vais, porque al final no, Ah. realmente o tramitamos a través se tramita, pero que no le va Agora, a responsabilidade da porque o Concello Escolar cede voltas instalación para que pagades alá, para que pagades as actividades escolares. Da igual que pagas ti, que as paga unha empresa que normalmente pide levas. Primeiro, a responsabilidade sigue esta vos. E convén incluso pagas un contrato de papes. Pero hai esa actividade. Ainda se cobren el día tamén. Nuria, se te parece un minuto, podes Sí. comenzar. No, xa estamos falando, pero bueno, Sí, espera, vale. para un minutino. A ver. A copia disto xa é a presentación. A carpeta non sei que ten. Hai as copias da produción da que teñen as carpetas. Nada, como directo. Una última folla. Poden aplicar. Ok. Porque non é a aplicación da política. Ahí bueno. Sí. O calendario está moi ben. Para ter unha rampa. Para se pudo voltar, bueno, son orientativos. Estamos. Luego después sempre instrumentos nos vamos máis adelante. Bo día. Ela é Nuria, é a secretaria técnica da Federación de AMPAs da Coruña, forma parte, xunto con nós, da rede de AMPAs provinciais. Tamén é algo así como secretaria técnica de CONFA para Galicia, entón é unha persona, pois que sí. É unha persona que ten moitísima experiencia, décadas dedicada ao mundo da xestión das AMPAs, o asesoramento, a consulta, bueno, e acompañando todo o proceso de evolución do funcionamento das AMPAs. E, como sabe, nos últimos momentos, nos últimos tempos, está cambiando isto de unha maneira tremenda, non? Complicándose moito máis, tornase moito máis profesional, moito máis complexo desde o punto de vista de funcionamento, as relacións constantes tamén cambian, bueno, ela ten moita experiencia sobre todo e é unha persoa que responde consultas diariamente. Así que non dubidedes en propoñer os vosos casos, as vosas dúbidas, e intentar aproveitar, pois, o máximo que tedes. Hoxe imos tratar solamente as cuestións, digamos, sociais, corporativas, e deixamos todas as cuestións de xestión económica, tributaria,
fiscal, todo este tipo de cosas, para o próximo sábado. A sesión de hoxe estamos transmitindo a través de Zoom tamén, para aqueles que non puedan. E tamén se está facendo unha grabación, de maneira que unha vez que remate a reunión e apigamos editar un pouquinho, se publica na nosa canle de YouTube completo, inteiro. Entón, queremos que o son sexa claro, porque isto é máis importante, a imaxe vai ser estática prácticamente todo o tempo, pero é importante que a hora de falar teña en conta iso, que se está grabando e é interesante que se pode escoitar ben. Cando fala, pois que non haxa interrupción e conversacións en paralelo, ese detalle ten claro. E xa o deixo con ela, que vos guía durante toda a mañá. Se queredes despois a media mañá, encargo uns cafés, facemos un altiño aí de 10 minutos, 15 minutos, que nos traen aquí uns cafés e tomamos un descansinho. Parecemos? Moi ben. Pois veña, vamos a. Moi ben. Pois, vale, empezo, entre que xa fiz unha pequena presentación, Antón, eu son Nuria Martínez, os meus sobrinhos e os meus fillos estudiaron na escola pública, fun membro da Asociación de Nais e Pais do cole dos meus fillos durante 8 anos, parece, 8 ou 9, creo. Simultaneamente entrei na Xunta Directiva da Federación Provincial de AMPAS como responsable de formación, vale? Como RAE, responsable de formación. Despois collen a presidencia, un presidente da Federación Provincial, simultaneei a presidencia da Federación Provincial coa presidencia de CONFAPA, da Confederación Galega. A primeira e única muller que tivo os dous cargos ao mesmo tempo, vale? Non foi moi doado, pero bueno, creo que salín máis ou menos saídos. E despois de que o meu fillo máis pequeno que matou a etapa escolar, evidentemente tes que deixalo todo, tanto o cole como a federación e máis. Pero consideraron que non me querían deixar marchar, entón a partir de aí fixeron un contrato laboral e levo traballando xa con contrato e demais, pois 26 anos. En total, 38 anos dedicada ás AMPAs e ao seu mundo. Vendo pasar moitas leis educativas, moitos modelos de AMPAs, moitos modelos e moitas experiencias cos equipos directivos, con situacións políticas que foron mellores, peores, máis colaboradoras, menos colaboradoras. Bueno, creo que pasei un pouco pola historia da escola pública onde fai ese lote de anos xa, vale? Entón, imos empezar polo principio, se vos parece. Imos aquí. Que é unha AMPA? Alguén quer facer unha definición? Unha AMPA é un conxunto de... Bueno, ese país que mellore Os que traballan pola mellora da educación da escola, non só do seu fillo, senón de todos os alumnos e alumnas que están matriculadas no centro educativo, non? E tamén para a participación das familias, que tamén é importante. A lei de asociacións, a lei orgánica de asociacións de marzo de 2012, que é un colectivo de persoas asociadas con unha preocupación principal que é defender os intereses dos pais, nais e titores do alumnado, vale? Titores legais, que tamén poden ter esa responsabilidade. E participar en todo o que atinxe a educación. Vale? A AMPA como entidade é unha persoa xurídica, eso sabe, non? Unha entidade xurídica é un grupo de persoas individuais que se reúnen para un fin común, forman unha asociación, entón esa asociación, dado que está de alta nun registro de asociacións e tal, pasa a ser unha entidade xurídica. Unha entidade xurídica con responsabilidades. Responsabilidades globais como entidade, pero tamén responsabilidades individuais. De acordo? Por eso, hai que ter moi claro como debemos de traballar, sempre como debemos de traballar dentro dunha asociación.
para evitar precisamente, entre outras cousas, calquera tipo de responsabilidade que se nos poda exixir por o mellor non ter feito ben o noso traballo, vale? Ese vai ser o tema principal da reunión de hoxe. Xa que, ainda por encima de que estamos dando pois o noso tempo, o noso traballo, ás veces incluso nin pasando o ticket do taxi que collemos, porque nos parece que, bueno, tal, pois que non teñamos que por riba, bueno, pois facerlle frente a calquera reclamación, xuízo, demanda civil ou incluso penal, vale? Entón, vamos a tentar de facer as cosas. Ya non é tan complicado. Ao principio parece que sí, pero unha vez feita, sempre, vale? Legalmente, como se denomina unha asociación? Bueno, pois eso creo que como lo acabo de dicir xa, persoa xurídica, porque é unha asociación constituída por socios de interés social e recollida nun rexistro de sociedades. Todas as AMPAs están dadas de alta no rexistro da asociación provincial, verdad? A quen hai que comunicar as modificacións, sean parciais ou totais, da xunta directiva, vale? E os estatutos, tedes todos uns estatutos que tamén están dados de alta no rexistro das asociacións. Bueno, agora veremos. Finalidades das AMPAs. Pois isto é recogido na normativa. A normativa é escasa, pero sí que hai unha normativa que recolle cales son as nosas finalidades e os nosos dereitos, porque algúns tamén temos. Entón, eso me parece que o tedes no manual, tedes a lei das asociacións tamén. Na páxina 20. Sí. Entón, aquí nos di, cales son as nosas finalidades? Asistir aos pais ou tutores en todo o relacionado coa educación dos seus fillos. Isto facémoslo habitualmente, non? Cando nos preguntan algo, bueno, pues como podemos facer isto? Pois ao mellor facendo unhas reunións a principios de curso, vale? Cando se fan as reunións que se incorporan xente nova do alumnado que se matricula, pois igual hai que facer a primeira asamblea, logo veremos como, para indicarlle ás familias, bueno, pois, se hai comedor, cales son as actividades extraescolares, como se poden poñer en contacto coa AMPA, cal é o vosso horario, que facedes, cal é a vosa cuota, bueno, pues, por suposto tamén se vos preguntan calquera cousa relacionada co comedor ou con unha normativa específica, ou se hai profesores de apoio, ou se calquera cousa que nos pregunten, o deber da AMPA, por decirlo de alguma maneira, é, ademais de estar formado, estar informado, vale? Non pasa nada porque nos leamos as diferentes normativas con respecto ao decreto de comedor, o decreto o currículum de primaria, todas estas cuestións que nos van a facer coñecer un pouquiño máis o sistema educativo do centro ao que pertencemos. Eso, saber para que está o Consello Escolar, cando se renova, como se fai a renovación de membros do Consello Escolar, para despois, cando nos pregunten, poder dar esa información. E se non sabedes, preguntade nas federacións provinciais, evidentemente. Non? Colaborar nas actividades educativas do centro. Isto, pois, a maioría das AMPAs tamén fai, o sea, xa colaboramos activamente desde o primeiro momento en que temos un responsable, un representante no Consello Escolar, non? Hai AMPAs que colaboran de moitos outros xeitos, pois incluso facendo unha doazón orzamentaria para comprar alguna cousa. Incluso hai AMPAs que se encargan de facer alguna obra. Pero vamos, que isto pódese colaborar nas actividades educativas do centro. Se nos piden colaboración, bueno, pois ao mellor acompañar ao profesorado cando saen a facer unha actividade curricular, que non suele ser o caso. Pero, bueno, en algunha excursión que fagan ou ese tipo de cousas.
Pois, cando se fai o día, se celebra o Día da Paz, se celebra o Nadal, o agosto, pois as veces hai actividades conxuntas, non? Na que están, bueno, os meses, pero tamén están a AMPA. O punto 3 era o que nos comentaba antes, promover a participación dos pais e nais e alumnos na xestión do centro. Estades todos no Consello Escolar do centro educativo? Como representantes da AMPA ou como elixidos en votación? Como representante directo? Vale. Bueno, Cantos pais poden estar no Consello Escolar? nas escolas infantís, sí, aí o funcionamento do Consello Escolar é diferente, porque suele ser a dirección do centro que, sin someter a votación, pode elegir aos pais. Vos presentaste vos as votacións de consellos escolares? Te iba a decir, Bruniño, tienes que llevar un euriño, Sí, vale. ¿eh? Nos coles de Te lo primaria doy. ten a haber 5 pais. Espera, a ver si teño, porque onte le día... tengo aquí. Nos coles de primaria 5 pais. Un deles é o representante directo do AMPA, vale? Nos Mira, institutos, un 3 euro te pais. llega. Un deles Seguro. tamén representante directo do AMPA. Logo falaremos. Primero te pones eso. Eh, cómo como es. podemos promover a participación dos pais A ver. e nais e alumnos Sí. na sección de centro? Pois o que vos Todo decía este. antes. Vale. Parece. Este ano vai haber renovación parcial de consellos escolares no primeiro trimestre do curso. Ya me do dijo Sebe curso que próximo. era el mejor. Entón, También podemos son facer jefes. sesión para Y eso explicar que él me a xente descontó. que é o Consello Hay que Escolar, limpiar como teñen esos que chinos. facer Mira para cómo están. presentarse, aínda que isto xa se verá no procedimento electoral. Animar a que a xente se presente, porque despois, cando facemos as preguntas Quita de los guantes, que a lo mejor te es más bueno, pois, fácil como foron os gestionarlo resultados? con guantes. Claro. Pois desafortunadamente hai coles en que non hai presente de pais e nais. Sentadito aquí. Presentan. E de 5 pais e nais, o mellor solamente Quita los está un, guantes, hazme caso. que é o representante da AMPA. E pensade que, Porque ainda aquí que solo haxa lavas eso un luego, tío. representante da AMPA, o resto da xunta Joder. directiva tamén se pode presentar, Y me dijo que servía para los dos, para los de carretera y para na estos, tío. Ainda Qué que guay. Pero se está hablando. Entón anda por aí. Sí. Bueno, avisarle que escriba no sé quién, si le Hay alguien hablando. Sí, estoy intentando que cerre o micro, Vale. porque si non está... Estás en outro sitio. Sí, todo falando... Vale. Eso está claro, non? Pois, como se pode facer? Bueno, pues facendo campañas, facendo reunións, avisando con cartéis no cole, xa vos mandaremos algo relacionado con, bueno, pues que se anime o maior número de xente a participar nos consellos escolares. É o órgano máis importante do centro educativo, é o órgano de xestión, de control, donde se fala todo o que se vai facer, onde se aproban os documentos básicos do centro. É importante que estea a presencia dos pais e nais, non? A máis non vexades o que costou conseguir representación nos consellos escolares, porque non foi ata o ano 96, cando empezamos os pais a participar legalmente nos consellos escolares del centro, o sea que non foi doado. E para conseguir que votasen pai e nai, tamén houve outro camiño que percorrer, porque ao principio solamente votaba un da unidade familiar, como na elección da xornada única, que vota solamente un membro da unidade familiar, pero bueno, vota un só. Pero bueno, por lo menos nos consellos escolares poden votar pai e nai. 4. Facilitar a representación e participación dos nais e pais do alumnado nos consellos escolares, noutros órganos colexiados é o caso. Bueno, ven a dicir o mismo. Calquera outras que dentro da normativa vixente estén contempladas nos seus estatutos. Entón aquí cabe prácticamente de todo, non? A maioría das AMPAs, pois, o que vos decía antes, a lo menos organizan actividades extraescolares. Sobre todo, dende que se implementou a xornada única de mañá, non sei que tipo de xornada tedes, todos tedes xornada única de mañá. Vale, pois antes había cole hasta as 5 da tarde. Entón, canto se implementou a xornada única de mañá, pois as AMPAs vímonos que ás 2 da tarde acabábase aquel, vale?
no mellor dos casos, naquel momento quedou algún comedor, bueno, pues para o alumnado que tardaba moito tempo en chegar a casa e demais, pero suprimironse moitos comedores escolares naquel momento. Daí que agora haia tantos comedores gestionados polas AMPAs, vale? Xa se desapareceron as cociñas, a maioría dos comedores son servizo de catering, incluso os que xestiona a propia Consellería tende cada vez máis tamén a facer a xestión a través de terceiros, tratando tamén empresas de catering. Por qué? Porque non tengo isto. O sea, por que desapareceron as cocinas, realmente? Porque o alumnado sabía as 2 da tarde. Vas a casa a comer. Entón, bueno, pues puxéronse actividades extraescolares pola tarde, precisamente para facilitar a conciliación. Pero claro, as actividades extraescolares da tarde que nas organizan? A banca, claro. O profesorado segue marchando ás 2 da tarde, ten que volver pola tarde, eso sí, porque é unha das condicións da xornada única, que exista profesorado de guardia, dependendo das unidades dos centros, pode ser un ou pode ser 2, na maioría dos centros tedes 2 profesores de garda, non? Todos os días. Non, nas escolas infantis é diferente. Sí, é que é bastante diferente o funcionamento, sí. Isto está claro, tedes algunha pregunta ao respecto? Imos cos dereitos logo, que tamén nos tedes aí, tamén nos permiten. Estos tamén veñen recollidos en diversas normativas, como sabedes, bueno, Galicia ten competencia en educación das primeiras comunidades que tiveron competencias cando se distribuiu o territorio en comunidades, vale? Galicia, con Andalucía, foi a primeira comunidade que tivo competencias propias en materia educativa. Entón, fomos pioneras en moitas cuestións, como, por exemplo, a implementación da xornada única, que logo houve outras comunidades que tamén, bueno, que se fixeron ese tránsito, tamén hai comunidades hoxe en día que aínda non o queren facer, nem non o farán nunca, e incluso que tiñen a xornada única de mañá e volveron a xornada partida. Vale. Entón, cales son os nosos dereitos? Participar en cantas actuacións se desenvolvan no Consello Escolar. A ver, cando chegamos ao Consello Escolar, temos os mesmos dereitos, estamos ali polas mesmas razóns co resto de membros do Consello Escolar, non? Si é verdade que sempre temos a teima de decir, claro, pero de que vale que estemos no Consello Escolar se somos minoría? Bueno, sí, é certo. Se consideramos que normalmente o personal de servicio, que pode ser o conserxe ou un secretario administrativo, se hai secretaría, ou pode ser unha persoa do equipo de limpieza, despois un representante municipal, tedes todos os representantes municipais, bueno, que ás veces vai cos pais, pero a maioría das veces está de acordo co profesorado, quero dicir que non é un traballo doado, pero que eso non debe de frustrarnos tampouco, porque, a ver, cando chegamos ali, chegamos por convencimiento do que defendemos, e ás veces tamén somos capaces de cambiar mentalidades, vale? Razonando, tomando a palabra, pois, como a toman eles, e co mesmo criterio, vale? E co mesmo respecto. O seguinte, acceder a información sobre documentos programáticos ou sobre calquera das actuacións programadas polo centro e elaborar informes con unha finalidade de mellorar aspectos concretos. Isto que quere dicir? A ver, sempre houve a idea, e moitos directores seguen a levar unha rajatabla, de que os documentos programáticos, o sea, a documentación programática do centro, non se pode saber cal é. Quero dicir, en outubro apróbase a programación xeral anual, verdad? Porque a finais de outubro, bueno, ou en setembro, a finais de outubro ten que ser entregada ás delegacións territoriais a programación xeral de cada centro. Xunto coa programación xeral está o proxecto educativo do centro tamén, e o que antes se chamaba reglamento de régimen interno, que ven a ser agora normas de organización e funcionamento, o NOF, vale? Entón, eso todo hai no que aprobar no Consello Escolar. É unha das competencias que ten o Consello Escolar. A principios de curso, todas as AMPAs teñen
Ademais digo así, non é que podades facelo, non, é que debedes de facelo. Debedes de facer un informe para incluir na programación xeral anual. Un informe das actividades que ides realizar, vale? De máis ou menos os horarios nos que ides a realizar esas actividades, aproximadamente o número de alumnos que poden, eso se podedes saber por outros anos, mellor, non? O número de alumnos que han participar neles, se o vades facer con contratación a través dunha empresa, que instalacións vades necesitar para facer as diferentes actividades, vale? Ese informe preséntase cando o Consello Escolar faga a convocatoria de aprobación da programación xeral anual. Uns días antes presentades ese informe para que se incluya na programación xeral anual. Porque esa é a maneira de que a administración educativa saiba que a AMPA deste centro determinado está facendo unhas actividades nas instalacións do centro e, polo tanto, en caso de que suceda calquera cuestión, a administración tamén é responsable, vale? Tamén é responsable, porque sabe que esas actividades están a facer aí e, polo tanto, tamén é responsabilidade de ter as canastas, as porterías, o que sexa en bo estado, vale? Entón, inclusión das actividades que fan as AMPAs na programación xeral anual. Se lle entrega ao director ou director ou quen sexa para que incluya esas actividades dentro da programación xeral anual e sexan aprobadas. Eso facilítanos, como vos digo, que con total tranquilidade podades facer as actividades extraescolares porque xa saben cales ides facer, vale? Outra cousa é que xurda unha actividade puntual, vale? Que queirades facela e non estea nesa programación que fixestes. Eso vale con que, bueno, puximos facer unhas charlas durante con unha periodicidade quincenal, vale? Pois eso non hai problema. Avísase ao director con unha antelación mínima de 2 días de que tal día necesito tal espacio para facer unha charla ou para facer, porque ven un profesor de música a facer unha demostración, vale? Eso pode ser facer, de acordo? Está claro? Sí. Participar na elaboración e revisión do PEC. Pero claro, para facer todo isto e aprobalo, temos que ter os documentos, vale? E hai moitos directores que o que fan é chega o momento dun consello escolar e se che presentan a programación xeral anual nese momento, ou che manda por correo electrónico no mesmo día, vale? Entón, eu non podo ler un dossier de 40 follas no mesmo momento e aprobalo no mesmo momento que me lo poño, que me pon encima da mesa. Entón, as convocatorias dos consellos escolares teñen un plazo mínimo de 7 días, vale? Entón, con esa convocatoria, se se trata de aprobar a programación xeral anual, o PEC e o que sexa, teñen que enviarvos esa documentación para que podades aprobar posteriormente. E se non é así, reclamadla, e se seguen dicindo que se verá no mesmo momento, digo, bueno, pois entindo moito, non podo aprobar este documento porque non podo ler. E ademais, como representante directo da AMPAR, miña obriga sería que esta documentación fose debatida e tratada na miña xunta directiva, vale? E que teñamos unha opinión, e se hai algunha aportación que facer, eu podo facer esa aportación á programación xeral anual ou proxecto educativo como representante da AMPA que son. De acordo? Formar e informar as familias, evidentemente. Non sei se todas tedes un local propio no centro educativo. Non. No. Tedes un cuartito. A ver, a normativa nesto tamén non conseguimos aínda que se dixese especificamente que as AMPAs teñen dereito a ter un local para as súas, realizar as súas funcións, ou guardar os seus documentos. A normativa di que a AMPA poderá ter un local sempre cando haya espacio suficiente para ter ese local, vale? Como tamén sabedes que non é obrigatorio que exista unha AMPA nun centro educativo, non é obrigatorio, pero pode haber máis dunha. Eso, bueno, os pais que non están de acordo con como funciona tal AMPA, tal, vamos a ter outra.
No, pues tengo que hacer una lámpara, vamos a ver. Existe a reuniones. Sí, existe, que yo sepa, ahora mismo na provincia da Coruña hai un AMPA, un centro que ten dúas. En la cidade houve moito tempo un centro tamén con dúas AMPAs. Unha gestionaba só o comedor e a outra facía outras cousas. Vale. ¿Todas estas normas son para primaria e infantil o hay algo diferente en todos estos derechos? Estos son vuestros derechos y vuestras finalidades en todos los centros educativos, sí, en todos. Bueno, formar e informar as familias, bueno, os decía, se tedes un local, por si tedes reuniones presenciais, se non, pois haberá que botar man bueno, pues de correos electrónicos, de redes sociais, de WhatsApp, un Telegram, bueno, do que teñades para poder chegar ás familias. De todos modos, ainda que non teñades local, convén que faledes co centro de maneira que vos cedan, ainda que sexa nun pasillo. Pero a ver, algún espacio na sala de profesores, na biblioteca, en algún sitio haberá espacio para poñer un armario. Nós temos un armario. Bueno, poñer un armario con chave que teñades vos, porque en algún sitio hai que guardar todo isto, documentos da AMPA, porque agora veremos cales son os documentos obrigatorios que ten que ter unha AMPA, e que moitas veces pasa que non están nos estatutos. Por que? Pois porque alguén os levou para casa e non máis se devolveron. Vale. Non están os libros de socios, de contas, non hai nada, non hai ninguna documentación da AMPA, porque non con mala intención, pero como non había sitio onde poñelo tal, pois non se lles ocurriu pedir, bueno, que son que sea unha mesita de caixóns para poder guardar o máis indispensable, non? Non temos información ninguna, pero pode haber auditorías. Vale. Bueno, están un pouco en Drive, casi todo. Claro, é que todo isto pode se levar en formato o tedes en Drive e onde está o ordenador. Na casa, súa casa. Claro. No hay Pois se antes teñamos que ter libretas e bolígrafos, agora as AMPAs teñen que ter un ordenador. O presuposto que temos, non? Con los datos, dice eso. Xa, pero mellor hai que facer unha derrama, que as AMPAs poden facer derramas. A ver, está ben que desde a casa, porque é máis fácil traballar nel e tal, pero a certificación digital vai estar nun ordenador privado, bueno, pois moitos datos van a estar nun ordenador privado, despois imos pasar toda esa documentación a outro ordenador de outra persoa que tamén vai ter no seu un ordenador privado toda e a información de persoas, números de teléfono, etcétera, etcétera. Vale? Entón, pois o primeiro que hai que facer, se se ten algo de remanente, comprar un portátil que poida estar no centro educativo, ainda que o levedes para casa, de traballar nel, pero que sexa propiedade da AMPA, vale? Si ti falas moito, pero... Falas moito, pero... Hai que comprar un portátil, pero a ver, é que os libros xa non se levan en libros físicos, levanse en formato digital. As actas de los físicos, bueno, claro, avís. Formar e informar as familias, isto xa é o dereito que temos e que facemos. A ver, informar as familias, con isto tamén hai que ter certa non, moita cintura, vale? Porque hai xente que pensa que porque somos a Asociación de Nais e Pais lles vamos resolver a vida persoal, a vida particular, e que nos vamos a erixir en defensor de fulanito porque tivo un problema con un tal profesor. E que ten que ser a AMPA que vai a dar a cara e dicirlle, mira, que quixouseme a nai de Marcos porque lle reñiches. Mira, non estamos peso, vale? Hai que dicilo con suavidade, pero con firmeza tamén, vale? A AMPA non é unha entidade que tens algún problema, eu vou te aconsellar que é o que debes facer. O primeiro, pois terás que falar co titor ou titora, vale? De forma personal, porque o teu fillo, evidentemente, e despois, se non che fa moito caso, pois por riba está a asignatura de estudios, ou dirección, ou o que ti vexas. Vale, que non consigues nada, pois o seguinte que tens que facer é facer unha queixa formal
ante a inspección educativa, pero tú, vale? E a nós, se queres deixarnos por escrito ou algo que aconteceu e tal, pois veremos se podemos facer algo. Pero por escrito, vale? Non vale de nada que o que se fala na boca. De acordo? Esquivade sempre os comentarios de tipo, pois, díxome que fulanita lles pegaba os rapaces, pois menganita non está no patio, pois, vale? E antes de intervir, hai que ter moi seguro de que se está a producir un feito dese tipo. Ora sí, máximo cuidado cos casos de acoso, vale? Porque esos poden ser perceptivos tamén desde as nosas actividades, e podemos ter, bueno, pues unha valoración máis ou menos correcta, e así como para falar coa dirección do centro e ver que, bueno, pues que está a pasar. Porque isto de que non saben nin ven nada non é certo. Vale? Para eles, baixo o meu punto de vista, é unha opinión particular e persoal, é bastante fácil detectar que lle está pasando a un rapaz. Porque se ves que non está xogando co resto do grupo, e que está sempre separado, e que está triste, e que na clase non participa, porque tampouco os compañeros se deixan participar, e o insultan, ou lle fan o vacío, e que algo lle está pasando. Vale? Eso é o mellor na casa por outros síntomas tamén. Entón, ante este tipo de casos hai que ser moi rigurosos, pero procurar que interveña a Comisión de Convivencia, que se active o protocolo de acoso, todas estas cousas para evitar o que desgraciadamente estamos vendo con demasiada frecuencia. Vale? Utilizar con preferencia as instalacións do centro para o desenvolvemento da función docente. Eso tamén é unha teima que temos dende hai tempo, vale? Porque claro, o horario das nosas actividades, as nosas actividades teñen que ser no horario no que estea no centro educativo os profesores de garda, vale? Pero sempre teño que facer unha asamblea despois das 6, porque senón os socios non me van vir, porque non están libres antes desa hora. Bueno, pois o centro ten a obriga de facilitarme de poder entrar no centro ainda que sexan as 6:30. Non ten por que estar na aire, quero dicir, pero que me veñan a abrir a porta ou me deixen a chave para poder facer esa asamblea. E despois, pois, o día que veñan a pichar, me dame igual que sexa o director de estudios, o conserxe, ou un mestre, que pase por ali. Pero eu sí teño dereito a facer uso das instalacións do centro en horario que non corresponda co horario do profesorado. O que pasa que, bueno, a maioría das veces, para evitar conflitos, bueno, a non discutir, facémolo todo cando están eles no centro educativo, ou senón, polo menos, o conserxe, non? Pero podemos ter unha chave, abrirnos e pecharnos en que ninguén do profesorado. Si se aven a eso, sí. Se o centro quere facilitarvos unha chave para abrir. Ora, tamén tendo en conta que é a vosa responsabilidade todo o que acontece nese tempo. E senón que veña alguén para abrir. Desde vir, ainda que le diga 7:30. Mira, que non podo facer a asamblea ata 7:30 tal día, ten que vir alguén a abrir unha porta porque teño que facer unha reunión a esa hora que non se pode facer. E ten que vir alguén a facilitarnos esa... E para as extraescolares tamén? As extraescolares ten que ser en horario na que estén eles presentes. É diferente. Isto que quere decir tamén? Bueno, pois que ás veces hai algunha asociación externa, pois un equipo de fubito, ou un equipo de baloncesto, ou unha coral, ou calquera outra entidade allea ao centro que non ten nada que ver ca AMPA, e que lle pide ao centro se lle cede as instalacións para facer ali entrenos, calquera cousa e tal. O centro pode facelo? Sí. Pero sempre ten a AMPA a preferencia para facer uso das instalacións, Tería que ser nun horario, nun espacio no que non estea en vos. Se vos necesitades esas instalacións, primeiro se vos teñen que conceder a vos. De acordo? Independentemente que despois o Consello Escolar acorde que sí, que se vai facer un convenio co club de fútbol e que vai vir a entrenar ás 7 da tarde. Xa se pelearán a ver de quen é a responsabilidade, de quen paga a luz e os desperfectos. Vale? Presentar proxectos de actividades extracurriculares que se incorporen na programación, bueno, isto xa vimos antes. Presentar os proxectos para incorporar a programación que xerara anual.
Unha preguntilla respecto a isto, perdoa. Se non o presentaches, podes presentalo na seguinte convocatoria de... É que Non o temos presentamos. a programación xeral anual, bueno, a programación xeral anual eles teñen que presentar na asignatura territorial a finais de outubro. Por eso suelen facer un consello escolar xa en canto comeza o curso. Ou a finais de setembro, primeiros de outubro, é o primeiro consello escolar do centro, precisamente para facer a aprobación desta documentación. Vale? Entón, cada primeiro de curso, mellor se tedes programadas as actividades, e se non facedes unha aproximación. Vale? Pero xa o presentades para que se incluya na programación. E despois di utilizar o centro e os seus medios. Isto é certo. Poucas veces se cumpre. Non? Utilizades os ordenadores do... Non. Utilizades material deportivo das clases de educación física. Non. Mais non a inversa, non? Ao mellor tenemos materiales do noso. Bueno, pois estas son esas extravagancias, vale? Que non sabemos por que, se os nenos son os mesmos, non poden utilizar os mesmos materiais. E ás veces incluso cedenos unha aula e protestanos porque os rapaces moveron os lápices de sitio, ou non se nos cede unha aula para facer non sei que actividade, porque non vai a ser que quinten non cerrado, logo non... E poñerse ali. Bueno, que va. Bueno, presentar candidaturas diferenciadas para as eleccións ou a consellos escolares. Isto é moi curioso, porque as eleccións a consellos escolares non difieren nada de unhas eleccións municipais ou unhas eleccións xerais. Vale? A AMPA como tal pode facer propaganda. O sea, coller un coche, un megáfono, e ir por as rúas dicindo o día tal vanse facer eleccións con o consello escolar do CEIP ou do instituto, o que sexa. Animamos a participar e que votedes por fulanito, non queremos sostenido. Vale? E incluso, a hora hai un proceso electoral, porque aquí hai que nomear unha xunta electoral, hai que facer un sorteo para saber quen van a ser os que estén na mesa electoral, hai que publicar o censo de nais e pais, bueno, como en calquera votación. E despois hai que facer unhas papeletas tamén, vale? A AMPA ten dereito a facer as súas propias papeletas. A AMPA pode facer as súas papeletas exclusivas na que figuren os nomes de todas as persoas que se van presentar, eso sí, pero pode poñer ao lado membro da AMPA, membro da AMPA, membro da AMPA, se presentan 7, membro da AMPA, para que a xente saiba que esa persoa é membro da xunta directiva da AMPA. Esas papeletas teñen que estar validadas pola xunta electoral, como as papeletas de calquera partido político que a xunta electoral ten que facer a validación desas papeletas, vale? E despois o procedimento é igual. Vota, vai NAI, faz o reconto de votos. A candidatura da persoa da AMPA que vai ao consello escolar. Ao consello escolar, se nas escolas infantís funciona así, que non o teño moi claro, vale? Debería, pódese presentar todos, pero se solamente hai un representante de pais, ese representante ten que ser por votación, non pode ser un representante da AMPA. Cantos sodes vos no consello escolar? No. No consello son En total non teño ni idea. No, somos do 7 persoas, representante de país. Un. Entón aí non é o representante da AMPA, aí ten que ser sometido socio da AMPA, sí, pero aí ten que ser elegido. Aí a AMPA como tal, como entidade, como xunta directiva, non pode nomear un representante, porque só hai uno. Entón hai que sometelo á votación. A votación será... Bueno, pode ser que a directora diga, mira, pois xa para non evitar historias, porque sei, non? Que moitas escolas infantís e a directora que di hai que renovar o consello escolar, non vestí. Parece que iría un da AMPA e outro dos pais. Se hai un solo... Non teño ni idea de canto ten, a ver. Témoslo aquí en órganos de goberno. Representante dos pais só hai unha persoa. E da AMPA outra. Vale, entonces son Unha dos. persoa da AMPA e outra persoa dos pais. Pero en todo caso son representantes dos pais. Vale. Non sabemos cantos poden ir. Sí, pero témoslo aquí en 33. Poldes de centros de cantas aulas hai? 3 por curso, o sea, somos 9.
9 aulas. 9 aulas. Pois entón, institutos, escolas de educación infantil con máis de 8 unidades, mira, téndelo na página 33. Profesores 5, pois representantes de pais tamén terías que ser 5. 5 en total por Si sodes máis de 8, Somos 9 clases. 9 clases, se sodes 9 clases, teria que haber 5 pais, sí. Si sodes 6 ou menos de 6 ou 7, solamente 3. Vale, neste caso No, son non somos un e un. Vale. Téndelo aí Vale, pues sin Pero problema. deses 5, Un- teñen que ser os un- 5 elegidos No, por los... un deles é o representante da AMPA. Tería que elegir 4. Vale. Enseñarlle o manual legislativo. Porque es que ás veces o de ler levan fatal. Ese tamén é o problema, por isto dicimos que é moi importante animar a xente a explicar que o Consello Escolar é animar a xente. Sí. Participar na elaboración e revisión dos documentos, participar nas comisións, isto é, sabedes que no seo do Consello Escolar hai unha comisión económica na que haberá tamén un pai representante nesa comisión. Na comisión de convivencia solamente fala de representantes do Consello Escolar, do número de representantes do Consello Escolar, pero non especifica que teña que haber algún pai ou nai, vale? Eso decide o Consello Escolar quen pode estar ou quen vai a estar nese observatorio de Unha convivencia. preguntinha. Isto é obligatorio? Quero dicir, é obligatorio que haya 5 ou se hai 3 non pasa nada? Non, claro, como se non hai ninguén, Pero unha cousa é que non vayan, pero outra que non teña que estar registrado, de tirar, que ser 5. Sí, a ver, esos son as persoas que se poden elixir como máximos. Se solamente se Como presentan, mínimo, claro, como se número solamente de- se presentan 2 ou 3, pois son 2 ou 3. E se non se presenta, o Consello Escolar funciona igualmente sen a representación dun dos sectores. Non é obrigatorio que estean os pais no Consello Escolar. Vale. Se non salen elexidos, porque non se presentou ninguén, non hai pais, nin nais. Por lo tanto, non hai información. Vale? Porque non podes facilitar non podes decirlle, porque o que leva o Consello Escolar é que despois das sesións do Consello Escolar fagas un pequeno resumo dos acordos e que esos acordos son públicos, vale? Que os socios tamén saiban que na sesión do Consello Escolar de tal día aprobouse a programación general anual. Bueno, pois vanse facer estas saídas, quedaron aprobadas estas saídas, harán excursións a non sei onde, non sei máis. O orzamento quedou aprobado sin especificar tampouco canto se dedicou a cada cousa, que non fai falta. Evidentemente, cando se tratan cuestións de disciplina e todo isto, aí non aumentamos, vale? O sea, os representantes poden facer públicos os acordos, pero sempre guardar o deber de confidencialidade, vale? Cando tratamos temas de conflitos ou exclusións de algún alumno e tal, a eso non se fai público, de acordo? Ter acceso á información sobre toda a documentación, isto xa falábamos antes, vale? Porque moitos directores tamén dicen, non, es que non te puedo dar físicamente la programación, te puedo, el que la quiera ver puede ir a la secretaría, que está a disposición de las familias. Sí, pero es que yo soy el AMPA. Entonces yo sí, lo dice la normativa, yo sí tengo derecho a tener un ejemplar del PEC, de la Programación General Anual, y de las normas de organización y funcionamiento del centro, ¿vale? Me lo puedes mandar por correo electrónico, si no me quieres hacer una copia, ya la haré yo. Y mis socios pueden venir a mi local, no lo voy a repartir, ¿vale? Pero mis socios sí que pueden venir a echar una ojeada a todos estos documentos. Y después, otro de los derechos que tenemos es designar directamente un representante no Consello Escolar, ¿vale? Que isto xa temos falado. Non ten por que ser o presidente da AMPA, vale? O presidenta, que isto fan moitas AMPAs tamén. Nombrar o representante directo. A quen é o representante presidenta? E por qué? Porque ten que ser a presidenta. Non. Vale? A xunta directiva non elixe o seu representante, pero pode ser membro da xunta directiva, pode ser calquera pai ou nai que entendo que vai defender moi ben ou que ten uns coñecementos ao mellor legais que vai facer unha representación bárbara, non ten por que ser alguén da xunta directiva, vale? Imos cos documentos, porque, bueno,
o de antes era un pouquiño para que saibades que cales son os nosos dereitos recollidos en normativas, decretos varios, que poden ser iguais ás leis orgánicas, a maioría deles son iguales, o único que fai a comunidade autónoma é traducilo ao galego, vale? Pero bueno, pouco difiere da lei orgánica que se aprobou en Madrid. Entonces, estos son os documentos das AMPAs, que tendes que ter nese caixón, armarito, vos decía, acta fundacional. Unha pregunta. Pregunta Jessica, o PEC, o Concepto Educativo de Centro, si se pode difundir entre os socios ou só se pode consultar e ver por parte da directiva, vamos, A xunta directiva ten un exemplar do PEC. Sí. Agora, é verdade que cada vez hai máis centros que na súa página web fan, pois suben estes documentos programáticos. Se o fai o centro, é o centro que non fai. Pero eu como AMPA non faría a exposición pública destes documentos. Se alguén quer vigilalo ou botar nunha ollada, é mellor que o fagan nas oficinas da AMPA. De todas maneiras son documentos públicos. Sí, pero son documentos públicos por parte de quen nos fai, se non nos publican. Aunque, bueno, cada vez hai máis xente que se o fai. Que non pasa nada tampouco porque os publiques. É sempre unha cuestión de... Quizá reclamar que o centro o poña en acceso. É máis que facelo a AMPA. cuestión de cortesía, porque eles Sí. siguen a decir que eses documentos non poden sair do centro e que moitos deles aínda dicen que a AMPA non ten por que ter eses documentos. Pero, bueno, cada vez son máis os coles que sí que o teñen xa colgados, igual que as AMPAs deben de ter a exposición pública tamén os estatutos e todas estas cuestións, vale? Entón, imos coa acta fundacional. A acta fundacional é ese primeiro documento que se fixo cando se constituíu por primeira vez a AMPA, non a xunta directiva, a AMPA. Ten que haber un documento de unha folliña e media, no que diga que en tal sitio, con tal fecha, que pode ser do ano 60 e pico, 70 e pico, 80 e pico, vale? Esta acta fundacional é a primeira que se fixo e non hai que modificarla nunca, de acordo? Nesa acta fundacional dirá que foron os promotores e os ideólogos que se les deu por facer unha asociación de nais e pais, e a partir de aí, bueno, pues se lle deu unha denominación a funcionar, vale? Entón, temos que, se non temos a acta fundacional, todos estes documentos pódense pedir ao rexistro de asociacións, vale? Os temos, pero temos que incluirnos na web ou temos que facelo. A acta fundacional non te vai interesar, vale? E por se la pide pois unha entidade bancaria, unha administración, pero, bueno, os socios da acta fundacional, únicamente que alguén teña interés en saber se o seu abuelo foi o que fundou a AMPA, que non ten outro interés, vale? Logo temos os estatutos. Estatutos adaptados á lei do 2002, vale? Tenen que ser posteriores, vale? Porque a anterior lei de educación era do ano 64, de acordo? Se Entón, non os temos, hai que facer unha modificación do estatuto. quer dicir, se non metemos os estatutos... Se non tedes os estatutos físicos, Sí. pódense pedir ao rexistro de asociacións. Xa os dirá Antón como facelo. Todo isto, algunhas cousas teñen solución, vale? Porque aínda que pareza que non, o rexistro ten todos estes documentos. Matas. Si, hai que pagar unha taxa, tens que cubrir unha solicitude dicindo que, bueno, pois que solicitas unha copia dos estatutos orixinais, bueno, que muchos datos e tal, pagas unhas taxas, evidentemente. Son os últimos que hai. Sí. O sea, Mandan vos unha copia. Vale. Outra cousa é que queirades facer calquera modificación, porque sabedes que os estatutos non teñen por que ser de sempre. Como se os quere modificar cada xunta directiva que chega. Entón, bueno, pues os estatutos podense modificar, cada vez que se modifican hai que enviar a copia correspondiente ao rexistro das asociacións. Os estatutos, para modificalos, non pode facer a xunta directiva. A xunta directiva pode redactarlos, pero logo teñen que ser aprobados sempre na asamblea, vale?
Os estatutos recollen, pois, bueno, máis ben cuestións xerais, vale? Das cuestións que ten que levar un AMPA, como, bueno, pois, o régimen económico, con canto tempo se poden facer as asembleas, que é a asamblea xeral, que é a xunta directiva, ten que constar a composición de membros da xunta directiva obligatoriamente, vale? En todos os vosos estatutos di, bueno, pois a xunta directiva estará composta por presidente, vicepresidente, supoño, secretario, tesoreiro e un número indeterminado de vogais, segundo elixa a asamblea. Porque antes cometíase moito un erro que despois era difícil de subsanar. Había moitos estatutos pechados que poñían, bueno, pois presidente, secretario, tesoreiro, 3 vogais. Entón, cada vez que se modifica a xunta directiva, ten que coincidir co que pon os estatutos. Entón, ten que ser, sí ou sí, 3 os vogais. Non pode ser un, nin poden ser 5. Ten que ser 3. En cambio, se se deixa aberto ese campo, pois vogais poden ser como se hai 300, vale? Porque non hai un número determinado de membros, o cal é bastante máis democrático. Todo aquel que teña, bueno, pues que queira ser membro da asociación, da xunta directiva, tan un pleno dereito, pues que teña nenos e nenas matriculados no centro educativo, pode ser membro da xunta directiva. Outra cosa é que non guste máis ou menos, que nos acompañen no camiño, pero aí todos temos o mesmo dereito, vale? Está claro dos estatutos? Os estatutos levan na última folla un sello, un selliño, os orixinais. Se tedes estatutos que non teñen ese sello, é que non son os orixinais, vale? Na última folla teñen un sello do rexistro correspondiente das asociacións con unha numeración. Ese numeriño é o voso número de rexistro. Hai moitos documentos en que, aparte do voso CIF, pidemos número de rexistro provincial. E moitas amplas dinos. Moi ben. Hai unha página web, Sí, hai unha página web de Consulta. registración. Pero, bueno, que os estatutos son válidos se tendes o sello da última folla, se non, é que foi unha copia mal feita e non está nin o sello. Entón, pedide a copia, vale? O CIF, xa sabemos o que é o DNI da Asociación de Nais e Pais, que se pide en Facenda, e o NIF tamén é o mesmo, seguramente, de cando se constituíu a AMPA ou de cando se renovou os estatutos. Porque aquí hai unha particularidade. A ver, hai moitos AMPAs que cambian a denominación, non soamente o nome da AMPA. Oye, a mellor no NIF poñía Asociación de Pais de colegio de primaria, hai que saber, non? Entón, bueno, cambiamos os estatutos. Pero tendo en conta que cada vez que se cambia a denominación dunha AMPA, hai que modificar tamén o NIF, o CIF, vale? Porque agora hai AMPAs que se denominan AFA. En cambio, no CIF pon APA ou AMPA, vale? O correcto sería modificar iso. Que ninguén, a mellor nunha administración pon, como o número non vai variar, ese detalle pasa por alto, pode ser. Pero pode haber algún quisquilloso que diga, no, mira, aquí non é a mesma, non é. Agora é AFA, antes era APA, cambie usted o número de identificación fiscal. Todos tedes a tarxeta do CIF. Bueno, antes era unha tarxeta, agora é un folio. E a certificación digital. Dende hai unhos anos, pois xa existe, eso que xa houve diferentes moratorias, que aquí a administración sí que tuvo moita paciencia. Bueno, pois íbamos a un registro a presentar unha documentación, vale, con original e copia, poníamos un selliño e tiñamos o que presentamos en papel. Agora, as relacións coas administracións son online, vale? Entón, hai que presentarlo todo nun registro online. E como entidade xurídica, de momento, aínda pode facelo calquera coa súa asignatura digital ou coa chave 365, pero haberá un momento en que xa dean por finiquitado estas, bueno, pues estas dúas alternativas e que nos digan que xa de unha vez por todas, como entidade xurídica, hai que ter a certificación digital. Vale? Entón, hai que solicitarla, se non hai.
Se non existe, se non atendes, hai que solicitala e facer todas as relacións coa administración a través da certificación digital da propia AMPA. Isto é tan sinxelo como ten que estar actualizada a xunta directiva, eso sí, vale, claro. Cada ano hai que renovar. Eso, non? Cada dous, Claro. sí, cada dous, porque normalmente as xuntas directivas renovanse cada 2 anos. Vale. Entón, a certificación digital ten unha validez tamén por 2 anos. Bueno, no noso caso non depende. Vale. Se Entón, non, a xunta directiva ten que estar actualizada, porque para solicitar a clave na fábrica de moneda e timbre e logo facer o trámite con Facenda, pídenos un certificado expedido polo Rexistro de Asociacións de conforme esa xunta directiva está actualizada e quen a preside, quen é a representación legal. Porque a certificación digital vai sempre a nome do presidente ou da presidenta, vale? Si se cambia por algunha razón, porque dimite ou porque quiso marchar por a razón que sexa, a presidencia hai que modificar a certificación de xunta directiva, vale? Porque tamén hai que comunicar ao Rexistro de Asociacións que xa non está ese presidente e quen ostenta a representación agora. Son trámites administrativos que son cansinos pola frecuencia con que hai que facelos, porque as xuntas directivas das AMPAs son moi cambiantes. Evidentemente o mandato non te obriga a estar os 2 anos do mandato, ti podes decir, mira, non quero continuar, voume, o cal obriga pois a facer outra renovación de xunta directiva, modificar outra vez a certificación digital, etc. Pois bueno, feito unha vez, faise do mesmo, co mesmo procedimento. Entonces, certificación digital. Vale. E despois, libros e seguro de RC. Imos agora con isto. O seguro de RC é obrigatorio, vale? Hai unha lei, unha normativa estatal que di que as asociacións teñen que ter obrigatoriamente un seguro de responsabilidade civil, vale? Entón, non sei se a vosa federación, a través da federación, tedes os seguros de responsabilidade civil, por exemplo, na provincia de Coruña, sí. Eu creo que en Pontevedra tamén, os utiliza ou pagades unha cuota maiores polo seguro de RC, non sei como se fai. Bueno, non sei como se fai, pero se non o tedes claro, preguntades esta cuestión. Porque é obrigatorio que un seguro de RC. Vale, ten unha cobertura mínima de 300.000 euros. Que cubre o seguro de responsabilidade civil? A ver, non é un seguro de accidentes, vale? Que moita xente tamén ten esa confusión. Nós temos actividade de fluido, temos un seguro de responsabilidade civil? Pois sí, pero, oi, cuidado. Eso non quere dicir que te poidas levar ao neno unha clínica e que fagan unha cura. Non é iso. O seguro de RC é, para cubrir a responsabilidade que se lle poda imputar á xunta directiva dunha AMPA porque sexa denunciada por un feito doloso ou que sexa entenda, quen denuncia que foi culpa da AMPA, pois eu que sei, nunha actividade pois tropezou un rapaz porque a canasta de baloncesto non estaba ben anclada, pois levou un bon golpe, pois como a actividade foi pola tarde da AMPA, pois vou denunciar a AMPA, pedir unha indemnización ou calquera cousa, porque entendo que foi a culpable por non estar isto en bo uso. Pero bueno, aí xa se decidirá se a culpa é da AMPA, do centro, porque sabía que eso estaba mal, ou da Consellería por non ter as condicións en forma. Xa decidirá se o responsable é un centro, a AMPA, ou ningún, os tres, vale? Pero hai que ter unha cobertura, vale? Para ter en conta estas cuestións. Despois, hai AMPAs que teñen tamén un seguro de accidentes, porque xa cada AMPA é libre de... Por que se fai un seguro de accidentes? Pois, sobre todo, para as actividades deportivas, pois hai AMPAs que prefiren, pois non sei o que se pode pagar con seguro de accidentes, 8 euros, 9 o ano. Pola inmediatez, non da atención, pois o rapaz levase unha clínica que teña concertada coa compañía, non é o mesmo que ter que ir a un hospital da Seguridade Social, que vai estar ali horas por unha cousiña que mellor non ten importancia. E despois, esa clínica vai facer un seguimento e todo está coberto por ese seguro de accidentes, non?
Porque, por exemplo, no horario lectivo, sí que os profes saben que tipo de seguro teñen os nenos, porque é obrigatorio que lle den ao centro unha copia ou da tarxeta sanitaria ou da tarxeta do seguro privado ao que pertenecen, pero nós esos datos non nos manexamos, vale? Entón, ou van á Seguridade Social ou tendes un seguro de accidentes, correcto? Isto, imos ir un pouquinho cos libros, xa que falamos aquí. Libros. Vamos a ver. Libros de socios. Formato físico ou formato digital, vale? Se tedes un libro físico, bueno, pois xa sabedes, hai que recabar sempre os menos datos posibles, de acordo? Pola Lei de Protección de Datos. Entón, solamente nos fai falta nome de pai e nai, porque non sei como facedes vos. Poñedes solamente quen son socios das vosas AMPAs. Poñedes un socio, un membro da unidade familiar, son socios os dous con unha única cuota, porque sobre isto non hai nada establecido tampouco. Como familia. Por familia. Entón convén que no libro de socios poñades o nome do pai e da nai, vale? E nas asembleas votan pai e nai. Sí. Vale, perfecto. Así. Outra cosa que se Sí. resume. E o que é monoparental? Un voto. En que estás de acordo? É que non podemos estar a todas as casuísticas. Claro, Porque hai moito tipo de familia. Claro, o que ten 5 fillos tamén. Claro, ten unha votación. Por ese, porque o momento de decir unha cousa, unha persona monoparental, ter só un voto, da igual que tengas 5 fillos, é dicir, que se lle para os teus fillos, Sí. pero que unha parella ten 2 votos. Claro. Por o mismo precio, por así decirlo. Sí, pero que, repito, é imposible atender todas as casuísticas. Sí. O que Que sí, son a disputa que temos nós xa, para cambiar os estatus. vamos a ver, de todos os xeitos, sempre tampouco ten por que estar nos estatutos. Cando falamos antes dos estatutos, aparte dos estatutos que son bastante xenéricos, vale, e moi parecidos uns aos outros, o que debe ter un AMPA, para o meu punto de vista, sempre o recomendo, é que se elabore un regulamento de funcionamento interno, vale? De maneira que todo aquilo que non estea recollido nos estatutos, facemos un documento, os membros da xunta directiva, no que recollamos. Pois a cuota pasarase ao cobro nos 3 primeiros meses do ano. A subvención de comedor, se é que a temos, farase efectiva ao finalizar o curso. Todos aqueles que non veñan no prazo fixado, o importe de retirarse no funcionamento da AMPA, o que sexa. As resolución de casos de contrarios á convivencia do centro, para iso teríades que falar co director, resolverase da mesma maneira que no horario lectivo. As sancións serán semellantes ás que se imparten no horario lectivo, porque as veces tamén pregúntanos, me podo expulsar a un neno do comedor? 3 días ou 4 días, claro. Home, quen xestiona? Sí, pero bueno, eu recomendo sempre que a sanción sexa imposta, porque son os mesmos nenos que van ao centro educativo e o claustro de torno é alleo ao que sucede pola tarde, vale? Entón, que se estea en comunicación constante, pues que saiba o director o que ocurre pola tarde e que as medidas que se apliquen sexan en consonancia e de acordo con. Pero todo isto debe de constar nese regulamento de funcionamento interno, vale? Para que todos os socios saiban cales son as normas, por decirlo de alguna maneira, vale? Publicado tamén. Hai que aprobar na asamblea, Vale. vale? Tense que aprobar na asamblea. Ten que aprobalo os socios que veñan a esa asamblea, que nadie diga que o fixestes vos e non consultastes con ninguén. Non, está aprobado polos pais e nais. Que eran 10, sinto moito. Sí, Viñeras, claro, viñeras. Vale. Regulamento de funcionamento interno. Ademais, a lei de asociacións contempla tamén, que as AMPAs poderán elaborar un regulamento de funcionamento interno para concretar aquelas cuestións que non figuren dentro dos estatutos, porque senón os estatutos teríamos que estar sempre poñendo, pois non está posto isto, pois vamos modificar os estatutos. Non hai necesidade, vale? Entón, libro de socios, con nome de pai e nai, número de teléfono, un enderezo electrónico,
Es en observación, si queredes poñer que son cales son o nome dos nenos, por si vos é máis fácil localizalos desa maneira, pois vale. E que ainda me topo ás veces que no libro de socios figuran os nenos, porque lles é máis fácil. Pero é que non son socios da AMPA os nenos e as nenas, os socios da AMPA son as familias, os pais, nai, titores, pero nunca son socios da AMPA os nenos. Os nenos beneficiense dunhas actividades que pode facer un AMPA ou non, que hai AMPAs que non fan actividades, hai AMPAs que non xestionan comedor, hai AMPAs que están para controlar, para reivindicar cuestións que, pues máis de tipo ideoloxía ou outras cuestións, pero que non queren facer actividades nos centros, non hai actividades. Vale. Entendido del libro de socios, non? Formato físico, agora non hai que asignar nin sellar os libros no que era na delegación de goberno, en ningún grupo público, simplemente follas numeradas, o que sí que ten que ser renovado anualmente, vale? Cada ano hai que facer unha listaxe de socios. Ou ben, poñedes casillas 25, 26, 27 e vades poñendo cruceciñas cada vez que fan a renovación do carné de socio. Bueno, carné, que ahora xa non se dá carné. Dades carné? Digital, sí. Bueno, mira, Digital, sí. vale. Pois eso renovado anualmente, vale? Libro de actas. O en formato digital. Vale. Libro de actas, aquí poden estar xuntas as actas de xunta directiva e as actas de asamblea, vale? Indicando sempre, ao comenzo, agora veremos como se fai unha acta, que é unha acta de xunta directiva ou unha acta de asamblea. E se o facedes en formato digital, se hai firma electrónica, as actas van sempre asinadas por secretario, secretaria e presidente, os dous, vale? Asinado o secretario, secretaria, visto de prace de presidente e presidenta, vale? Si teñen os dous... O sea, el secretario ya sé que es individual, pero el de presidenta como representante, ¿vale? ¿O tiene que ser el individual de ella? El representante de la Las actas las firma siempre el secretario y el presidente. Ya, pero la firma digital puede ser como tu persona física o Como tu persona, como tu persona. La de presidenta es como ella persona física o como representante. Como persona física. La presidenta es quien ostenta la representación. Vale. Firmas digitales. Y si no hay firmas digitales, pues tenéis que imprimirlas. Y una vez que estén aprobadas, las firman analógicamente y se guardan en un archivo, ¿vale? Numeradas. Con las hojas numeradas. ¿De acuerdo? Y libro de contabilidad. También puede ser en formato electrónico, o sea, en el ordenador, con una hoja de Excel o como veáis que se debe de llevar. Bueno, pues ya os dirá, supongo que vendrá Javier a hacer el curso contable. De momento no se nos exige tampoco una contabilidad por partida doble, pero llegará un momento en que sí, también, en que tengamos que hacer, bueno, pues una contabilidad más exhaustiva. Pero bueno, de momento con el debe haber saldo, como Bárcenas, ¿vale? Pues va llegando. Lo que conviene también es que tengáis un inventario de bienes, que creo que son pocos, porque lo tenéis muy local. Pero bueno, que tenéis material deportivo, que tenéis, no sé, 4 mesas, que si gestionáis comedor, que tenéis no sé cuántas mesas en el comedor, un lavavajillas que igual comprasteis vosotros. Bueno, pues lo que hayáis comprado, lo que hayáis invertido, hacer también un inventario de bienes, porque eso es del AMPA, ¿vale? Y tiene que constar en algún lugar que, bueno, pues la propiedad de esas cosas son del AMPA, teniendo como AMPA con las diferentes juntas directivas que van apareciendo a lo largo de los años. Sed muy serios con la contabilidad, ¿vale? Guardad todos los tickets, aunque sean tickets, ¿vale? Y si las facturas, evidentemente todas,
Y la parte contable, pues yo diría que un mínimo de, si lo otro, pues a lo mejor 4 o 5 años, esto deben de estar más tiempo, ¿vale? Debe de estar guardado más tiempo. Porque, bueno, no se les da todavía mucho, pero sí que de vez en cuando hay auditorías. Nuestra federación pasó ya, pues mira, el ayuntamiento nos la está haciendo todos los años. Debe de ser una suerte enorme y tanto tenemos que presentarles la contabilidad toda del año 2020-21 como de principios del 24 y finales del 25, lo cual es muy sano, muy agradable, no da nada de trabajo. No da nada de trabajo porque nosotros gestionamos, en Coruña gestionamos con el Concello un convenio de actividades que asciende a 450.000 euros. Entonces nosotros contratamos a los monitores y educadores y hacemos actividades extraescolares en todos los coles de Coruña, pues a lo mejor por 20 euros el trimestre, ¿vale? Es lo que permite que vaya la mayoría de los niños de los coles puedan ir a las actividades, garantizando el principio de justicia social, equidad y que tengan acceso a las actividades y no a las que ofertan por su cuenta, que igual te valen 20-25 euros pero por mes, no por trimestre, ¿vale? Entonces, está claro que están en su derecho de hacernos auditorías y de ver, aunque tenemos que presentar una memoria de 5 tomos todos los años, una justificación, porque los interventores, pero aún así nos cae, de vez en cuando nos caen auditorías. Tuvimos otro de la Diputación, o sea que, bueno, quiero decir que lo pueden hacer en cualquier modo. Otros documentos que ya hemos hablado de ellos, que es el NIC, clasificación general, digital y el reglamento de funcionamiento interno, del que ya hablamos. Entonces volvemos para el trabajo. Inscripción del AMPA. Vamos a ver. El AMPA es obligatorio tener inscrita cada vez que se procede una renovación o cualquier modificación en la jefatura territorial de bueno, lo que es el registro de la asociación, ¿vale? Después tenemos, es necesario comunicar a la Consellería de Educación las modificaciones que se hacen de la Junta Directiva. Hombre, si recibimos subvenciones de la Consellería, algún tipo de subvención, como puede ser la subvención de comedores, y que a veces sacan políticas de una subvención de política de igualdad, pues tienen que saber quién forma la Junta Directiva. Entonces no pasa nada por mandar un certificado por registro indicando que la Junta Directiva actual está compuesta por... No hace falta que sea el de justicia, ese extenso que tenemos que poner 1.000.000 de datos. Basta con hacer un certificado simple en el que se indique que en las fechas se renovó la Junta Directiva y está formada por presidente, bueno, pues eso, y un teléfono de contacto. Es necesario darse de alta en la Consellería de Educación en el registro si se reciben subvenciones. Entonces, quiero pensar que todas las que gestionan el comedor, que son las que reciben subvención, además del número de registro de las asociaciones, tienen un registro en la Consellería de Educación, que es diferente. Aquí el comedor, no, por ejemplo, se está en la Pampa. Vale, que se encargue ellos de... No podemos pedir también se piden, ¿no? El registro en el Concello, pues también es conveniente, por si se pide alguna vez una cita, que sepan quién está, que se le ha comunicado quién es la Junta Directiva, ¿vale? Porque pueden comprobarlo. Y decir que me pide usted si aquí la Junta Directiva que nos consta es esta persona, esta otra y no usted, ¿vale? Entonces, comunicamos también con ese mismo certificado simple al Concello e incluso a la propia Diputación. No sé si habéis pedido subvención. Ay, no, estoy hablando de Coruña. La Diputación de Coruña saca todos los años unas subvenciones para actividades culturales y deportivas, pero supongo que la de Pontevedra no tengo conocimiento. Entonces hay muchas AMPAs en la provincia de Coruña que también piden a la Diputación esa subvención. Entonces también hay que comunicar a la Diputación si se modificó la Xunta Directiva, ¿vale? Órganos de gobierno. Como somos una entidad jurídica, tenemos unos órganos de gobierno muy claros que son a Asamblea e a Xunta Directiva, ¿verdad? Que é a Asamblea? Pois Nada, sí, luego eso.
É o organismo de participación de todos os socios da AMPA que son convocados pola Xunta Directiva para decidir as actuacións que debe seguir a AMPA de acordo cos estatutos e a legislación vixente. Entón, é o máximo órgano porque está representados todos os pais e nais de alumnos matriculados, de alumnos e alumnas matriculados no centro, non? Que debe aprobar a Asamblea Xeral? Porque isto aquí tamén sempre hai, porque non está claro, nin nos estatutos, nin nas propias ANFAs, as veces discrepan, non, pois isto aproba a Xunta Directiva e non teño por que levarlo a Asamblea. Ou ao revés, isto levo a Asamblea, a ver, non pasa nada, ainda que a lei de asociacións di que se deben de facer, bueno, ao menos 2 asambleas, unha ao principio de curso e outra ao final, para dar as contas e todo isto, non pasa nada, fagamos asambleas cando consideremos que debemos de facelas, vale? Canta máis información teñen sobre o noso funcionamento, se queremos someter a aprobación da Asamblea cualquiera cousa que fagamos, non pasa nada. Pero bueno, hai cuestións que sí ou sí teñen que ser aprobadas impepinablemente pola Asamblea, vale? Como son os gastos e ingresos do exercicio, isto é, o estado de contas que damos, non sei se a finais de curso ou en decembro, porque as AMPAs, mira, que suerte, poden dar o seu estado de contas por ano natural, isto é, no mes de decembro, ou antes de rematar o curso. Isto teño, seguramente figura nos vosos estatutos, vale? Os estatutos, listedes os vosos estatutos. Non, verdad? Non ledes os estatutos. Pois hai que ler os estatutos. Cada vez que se fai calquera cousa, botar mando os estatutos. Porque con canto tempo hai que convocar unha xunta directiva? Con canto tempo hai que convocar unha asamblea? Bueno, pois esas cuestións veñen recollidas nos estatutos, vale? Que decisións da Asamblea necesita maioría cualificada? Xa sabedes que a maioría das decisións toman por maioría simple, pero hai unha serie de cuestións que se sin maioría cualificada, isto é a aprobación dos 2/3, como pode ser a modificación dos estatutos ou a disolución da asociación. Pero todo isto ven nos estatutos, vale? Nalgún artigo dos estatutos ten que estar. Pero como mínimo, a Asamblea ten que aprobar. Tan fácil de esto, de conta. Depende. En ano natural, non sabedes. Bueno, as contas hai que darlas todos os aniños, non val, é que como ninguén, Creo que la de... xa pasado. Xuño, Sí, vale. Non vos fiedes nunca, nin nunca fagades o de como non ven ninguén non fago a asamblea. Vale? Ainda que sexades 4 asambleas, hai que facelas sempre, vale? E sobre todo cando hai que dar o estado de contas, ainda que estean só os membros da xunta directiva, pero fíxose a asamblea, de acordo? Entón, gastos e ingresos, orzamento para o vindeiro, no estado de contas ten que, o sea, na convocatoria ten que figurar sempre estado de contas e orzamento para o vindeiro curso, vale? Se fai unha pequena memoria e o estado de contas podese mandar con anterioridade aos socios da AMPA para non ter que estar lendo aí, bueno, pois todo, para vos non é un peñazo, seguramente, pero para as federacións, verdad, entón, o estado de contas, bueno, pois, 4 follas, o mellor, de ingresos, gastos, vale? Porque é unha contabilidade xa doble, entón é un pouco máis complicado. Pero non deixedes de facelo. Orzamento para o vindeiro cursos, cotas dos socios, as directrices bueno, a seguir durante tal, a elección e revocación da xunta directiva. Isto todo ten que ser aprobado en asamblea, vale? Tamén ten que renovar os estatutos. Como se convoca unha asamblea? A ver, temos que teñer sempre convocatoria asamblea, aquí non, como vedes, asamblea xeral ordinaria, vale? Todas as asambleas son asambleas xerais ordinarias, a excepción da se os vosos estatutos poñen que a elección de xunta directiva ten que ser en extraordinaria, pois terá que ser en extraordinaria. A aprobación da modificación dos estatutos sí que é sempre en asamblea extraordinaria, vale? Que ten que ser nun día específico, sí, pero bueno, non pasa nada tampouco porque se paga a unha hora determinada a ordinaria
e a continuación a extraordinaria ou a inversa. Primeiro a extraordinaria para modificar os estatutos e dando un plazo para a seguinte convocatoria da ordinaria para tratar os seguintes puntos, de acordo? Que ten que figurar na convocatoria? A data, vale? O lugar onde se vai celebrar, se é no local da AMPA, se é no salón de actos, se é nunha aula de usos múltiples do concello, se é nun centro cívico, non sei se é onde estexa. Estes datos teñen que estar contemplados sempre. E hai que poñer sempre tamén unha hora en primeira convocatoria e mediar entre unha e outra lo menos media hora. Porque poñemos sempre as 16 horas en primeira convocatoria, 16:30 en segunda. Porque se poñemos solamente a primeira hora, os acordos teñen que estar presentes por máis da mitad dos socios para que os acordos sexan válidos, que non conseguimos desa máis, vale? En cambio, poñendo en segunda convocatoria, tamén, as dúas, os acordos son válidos independentemente do número de persoas que asistan, vale? Nadie pode dicir, pero se era das 4 gatos, bueno, segunda convocatoria, é o que había, vale? Está clarísimo isto, non? Seguimos, despois de poñer os datos do día, da data, da hora, tal, ben, o que imos tratar, vale? A orde do día ten que ser extremadamente clara, que os socios e socias saiban solamente con un golpe de ollo o que se vai a tratar nesa asamblea. Non vale andarse con ambigüedades. Ten que quedar moi claro o que se vai tratar na asamblea, de acordo? O primeiro punto sempre é a aprobación, lectura da acta da asamblea anterior. As actas, a non ser que estén de acordo todos os presentes, que se pode aprobar nese mismo momento, senón hai que esperar a asamblea seguinte para facer a aprobación da acta. Non hai por que leelas e a mandades con anterioridade, vale? Entón, unha puntualización co tema da acta, porque hai moita xente que di, non, eu non aprobo a acta porque na acta aprobouse que se fixera un curso de manualidades e non se fixo, polo tanto, non aprobo a acta. Non é un razonamento válido, vale? Cando aprobas a acta, aprobas a transcripción literal. Estás aprobando que o que se dixo nesa reunión é o que consta no que estás lendo. Se se fixo ou non se fixo, o que ali se recolleu é outro tema, vale? Pero eso non implica que non se poda aprobar a acta. A acta o único que fai é recoller máis ou menos con maior ou menor literalidade o que se falou, de acordo? As discusións tampouco é necesario. Non, eso vamos ver agora cando fagamos o resumen da acta. Este é a convocatoria. Punto 2. Actividades son ficticias, evidentemente. Actividades a realizar cara ao próximo curso. Aprobación se procede. Estado de contas. Aprobación se procede. Vedes que está moi clarito que se vai tratar, non? Incremento cota de socios. Se procede. Regulamento de funcionamento interno da AMPA. Aprobación se procede. Aquí falta un punto que non hai que perder as dúas formas e convite que se siga poñendo, que é rolda de intervencións ou preguntas e suxestións. Vale. Ahora, da mesma maneira que hai que ser riguroso coa orde do día, tamén hai que ser un pouquinho riguroso a hora de levar unha asamblea, vale? Normalmente a asamblea é conducida por presidente, que pode delegar en alguén, se non pode se poñer enfermo nese momento, tal. O secretario ou secretaria vai tomando notas do que se está a falar, de se se aprobou o primeiro punto, se aprobou o segundo, tal, vai tomando notas. Logo xa perfilará a ata correspondiente coas notas que tomou. E no punto de preguntas e suxestións non cabe todo tampouco. Supónse que ese punto é para facer preguntas ou para facer intervencións que teñan relación cos puntos que se trataron na asamblea. Porque sempre pode haber algún que diga, oye, mira, que na clase de tal, o meu fillo caeu e rompeu un brazo e a culpa foi do profesor. Mira, ves pola oficina comentas, non? Vale? Porque os temas da orde do día son istos e convinte que non nos hallamos da orde do día porque é o que vimos a tratar aquí. Calquera outra cuestión, estaremos encantados de que nos poñas un correo electrónico ou de que nos lo comentes nunha cita que podemos concertar previamente, pero non é un momento, non é. Se queres facer unha actividade extraordinaria, por exemplo, que non está
Que es que comentando na asamblea tamén debe ser aprobada tamén, non... Non é necesario. A xunta directiva é a representación da asamblea. Outra cousa é que teñas éxito ou non na proposta que faz. Vale. Ti propós. Se hai xente que a paga, que quera facela, moi ben, senón, pois... Home, se é unha actividade que xa sabes que se vai facer puntualmente todos os anos, están aprobadas na asamblea, están aprobadas no Consello Escolar. Se é unha actividade puntual que a vos parece interesante, unha charla, unha calquera cousa, non é... Vale? Como tampouco tedes que facer todo o que os diga, por que non facedes esta actividade, por que non facedes outro? Bueno, pois a ver, podes ter en consideración esa proposta, pero a hora de facer unhas actividades tamén hai que ter en conta unha serie de circunstancias. Hai un sitio apropiado para facer patinaxe, ou ímolo facer no patio de adoquines, vale? Bueno, pois para facer gimnasia rítmica, os teitos son un pouco baixos, igual que tiren as mazas, cargámonos os focos, vale? A hora de organizar actividades extraescolares hai que facelas tamén con un certo sentido dos espacios dos que dispoñemos, do público que vai dirixido, do custo, etcétera, vale? Bueno, hai que facer unha proposta de actividades razoable, porque ás veces atopámonos con ambas que nos din. É que claro, non facemos grupo porque se pide un mínimo de 10 nenos, e cantos tedes? 7, e cantas actividades tedes? 30. Me claro, é que nun cole de 200 alumnos, ou 100 e pico, igual ter 30 actividades extraescolares moito. Vale? Porque igual non hai nenos para todas. Entón igual paga a pena facer menos actividades e que hai grupos un poquinho máis numerosos. Porque se queremos facer un partido de fútbol, xa non podemos. Ou se queremos, ou xa por socialización, unha actividade con 4 rapaces, a ver, unha guarda e custodia, non é unha actividade. Vale? Bueno, pois xa fixemos a orde do día, e agora imos a facer acta. Sabedes que nos fai un acta? Algún de vos vai ser o secretario, bueno, se non é, todo o que falemos hoxe aquí, evidentemente para trasladar aos restos dos compañeros, vale? Acta. Volvemos a repetir, donde sexa, no local donde foi, tuvo lugar, como vedes, en segunda convocatoria, asamblea xeral ordinaria con presencia de 35, son optimista. Teño que recoñecer. Bueno, 35 socios e socias, coa seguinte orde do día. Non poñemos quen veu, vale? Poñemos o número de persoas que asistiron, de acordo? As asambleas son solamente para os socios. A ver, en teoría, sí. Ahora, que queredes facer a principio de curso unha asamblea aberta, porque hai papás que se incorporan por primeira vez, é unha boa ocasión para coñecer a xente, que os coñezan, o que falábamos antes, darles información de os servicios que prestades, bueno, pues que poden contar con vos para que consideren oportuno ou que consideredes oportuno, etc. Bueno, que de vez en cando non pasa nada por facer unha asamblea xeral aberta a todo, ou hai un problema xeral, vale? De deficiencias, de que cae un teito, de que hai que arreglar o tellado, de que queredes contar coa opinión de todos os pais, facedes unha asamblea aberta. Ora, podes limitar solamente aos socios e socias, evidentemente. E cando deades o estado de contas, desde logo, solamente aos socios e socias. Ninguén ten que saber o que fago, co pecunio, se non ten parte interesada, nin fai ningún tipo de aportación. De acordo? Bueno, como vistes, como vedes, repetimos a orde do día. Empezamos. Punto 1, que era aquelo da acta, non? A secretaria lee a acta, se está lida da casa, simplemente se pregúntase se está aprobado ou non, e está. Con relación ás actividades, a presidenta presenta a relación de actividades e despois dun debate, como vedes, despois dun debate xurdido pola conveniencia ou non do horario, apróbase por unanimidade. Non poñemos. Manuel Pérez, papá de Adrián, dice que non está de acordo con que se paga esta actividade, vale? Cantos menos datos persoais e particulares poñamos, moito mellor. Poñemos que xurdiu un debate entre varios socios, pero que, ao final, despois da resposta das preguntas correspondientes por parte da presidencia, chegouse ao acordo de facer isto. Non se poñen os nomes a non ser que o socio ou socia diga expresamente aquilo que temos oído moitas veces. Quero que conste en acta, vale? Entón,
Aí si vos din, que é o que consta en acta, entonces sí, recolledes con nome e apelidos que fulanito de tal ou fulanita de tal dixo que ela non estaba de acordo con esta decisión, vale? Senón non hai por que poñer os nomes. No punto 3, que é o das contas, hai unha exposición das contas entregadas con anterioridade que son aprobadas por 25 votos a favor. Hai cuestións que se aproban, podes aprobar, as cuestións podes aprobar a man alzada ou podes aprobar por voto, vale? Se alguén da asamblea di que hai que votar en urna, aínda que solamente sexa un, hai que votar en urna, vale? Sobre todo nas eleccións a xunta directiva. Que moita xente di, bueno, pues andas e tal, estás de acordo? A ver, cantos están de acordo? Pode haber alguén que diga, no, yo no quiero hacer voto público. Quero que isto se vote, entonces tendes sempre preparados votos de si, non ou os nomes das. Non sei se tedes procedimento de listas abertas ou listas pechadas para facer unha xunta directiva. Non sabedes do que estou falando. A ver, as eleccións de xunta directiva hai que mirar os estatutos novamente, vale? De novo hai que mirar os estatutos. O máis corriente que as AMPAs renoven as súas xuntas directivas polo procedimento de listas abertas. Isto é que, o ben dis, hai que renovar a xunta directiva, damos un prazo de 15 días, un mes, para que a xente que queira formar da xunta directiva mande un correo electrónico ou chame por teléfono e diga que sí. Pero tamén pódese presentar no mesmo momento da asamblea. Chegado o momento da asamblea, dis, a ver, quen quere ser da xunta directiva? Como se fixo de toda a vida. Se hai xente que xa o dixo con anterioridade ben, e se hai máis xente no día da asamblea, esos son os que van a formar parte da xunta directiva. A non ser que haya máis xente que os estatutos digan que teñen que ser un número determinado, entón habería que votar, os máis votados serían elegidos. Vale? As candidaturas pechadas son, é o procedimento polo que unha persoa presenta unha candidatura con persoas, podemos decir, afíns a él ou a ela, fai o seu equipo de traballo para entendernos. Entón, é esa candidatura e ninguén máis, vale? Pode haber máis dunha candidatura. Entón, votaríase a candidatura inteira. Pois eu voto a candidatura presentada por Elena Gómez. Eu voto a candidatura presentada por Javier Rodríguez. O partido político. Efectivamente. Vale? Exacto. Pero lo máis corriente, o máis habitual é que sexan listas abertas, vale? Porque, un poquinho máis democrático, sobre todo nas asociacións sen ánimo de lucro. Pero repito, revisade os estatutos, vale? Que teñen que decirlo. E se non o di, o procedimento por listas abertas, vale? Ante un ou outro, pesa o de listas abertas nas asociacións. As contas eso foron aprobadas, propónse por parte da xunta directiva o incremento de 7 euros na cuota anual que pasaría de 23 a 30. Miren, encima dase regales unha camiseta. Que ben, aprobase por unanimidade. O punto 5, que xa non me acordo cal era. El reglamento de funcionamento interno. Foi enviado con anterioridade, para que a xente teña tempo a revisalo e tal. E despois de varias intervencións, todas elas de acordo ao redactado, aprobase por 30 votos a favor e 5 abstencións. Menos mal que me coincidiu cos 35, Tiren en conta que miralo. Punto 6, que era o que non recollín antes, o de ruegos e preguntas, suxestións, non hai intervencións, ninguén dixo nada. E sen máis asuntos que tratar, levántase a sesión ás 18 horas, do que como secretaria vou fer. Hai que poñer tamén sempre a hora que se remate. Hora de comer e hora de finalización. Vale? Que é a xunta directiva da AMPA? É o órgano de xestión e execución composta mínimamente por un presidente, vicepresidente. Hai AMPAs que non poñen vicepresidente, tamén pode ser, Os cargos exigibles son presidente, secretario e tesoreiro. E o resto dun número de vogais. As directrices están marcadas polo aprobado na Asamblea Xeral, os estatutos da AMPA e a legislación vixente. Facemos a convocatoria de xunta directiva, non difiere da convocatoria da Asamblea, vale? Poñemos tamén o día que se vai facer, onde se vai facer, e tamén primeira convocatoria e segunda convocatoria.
Aquí o orde do día tamén a aprobación da acta, informe da presidenta. Nós, por exemplo, na federación sempre damos comezo con estes dous puntiños que vedes aí. Informe da presidenta, aquí a presidenta informa bueno, pois das relacións institucionais, dos actos aos que tuvo que ir, das reunións que mantivo, bueno, pois nunha AMPA máis ou menos o mesmo, non? O rapaz é convinte que a xunta directiva traballe en comisións, vale? Porque aparte de ser presidente, secretario e tesoreiro, temos moi clariño cal é as funcións do presidente, cal é a función do tesoreiro, cal é a función do secretario. E os vogais? Pois hai que procurar sempre darlle carga de traballo aos vocais. Os vocais teñen a mesma responsabilidade que o presidente, quero dicir, alguén ten que presidir a asociación, pero a hora de dar contas e responsabilidades é a mesma dos vocais que é o presidente, o secretario, de tal. Entón, dentro das funcións da presidencia está o de tratar de que colaboremos todos, de que ainda que presida eu, o traballo é para todos e para todas, vale? Entón, hai moita maneira de facerse, bueno, pues que se impliquen, porque sí que nos atopamos a veces que, e ás veces é verdade, nun AMPA traballa un ou dous, ás veces é verdade, pero ás veces tamén é porque non somos capaces de repartir o xogo, vale? E tamén temos unha certa manía a querer estar en todo, e a querer facelo todo. Entón, se vamos delegando, ainda que esteamos informados e demais, pero podemos delegar perfectamente, vale? Entón, podemos crear unha área de charlas, unha área de comedores, unha área de organización de festas, unha área de integración de minorías, de formación, bueno, pois o que se vos ocurra, vale? É moi bo traballar por comisións. Comisión de comedor, comisión de tal, comisión de cual, comisión de actividades escolares, comisión a que se vos ocurra. E non teñen por que ser comisións fijas no tempo, tá ben? A mellor chegados 3 meses e mira, yo nesta comisión non me cosco, de verdade, todo foi unha aburrimienta, non me gusta. Bueno, pues, oye, malo será que non se pase outra persona a esa comisión, ti podes ir se te gusta vais a festas, vai festas, niño, vale? O presidente, bueno, pues está informado sempre, ou incluso, bueno, pues os grupos de WhatsApp teñen unha función que se a mantemos ben, pois é unha función moi que facilita moitas cousas. Nos, por exemplo, temos un grupo de xunta directiva, vale? Bueno, pois ás veces non hai datas nin tempo para reunirnos, pero que sí que se comenta todo. Usámoslo exclusivamente para as cousas que teñen relación coa federación, evidentemente. Nada de cuestións particulares, persoais, chistes, gracias, nin máis nada, vale? Pois tal día hai unha reunión no Concello que ten quen pode vir? Yo non podo que trabajo. Pois eu podo ir contigo. Bueno, pois vamos todos. Cando ben que fagamos unha xunta directiva, mandas unhas datas, bueno, pois todas estas cuestións é informar ao resto de compañeros, vale? Pois onte pola mañá, presentouse en Santiago por parte do conselleiro a lei esta que queren facer, bueno, pois para os rapaces, non? De prohibición de redes sociais e todo isto, tal, que tamén estaba con fafa. Bueno, pois nós eso ponémoslo, facemos un pequeno resumo e poñemos nas nosas redes sociais toda esa información, de maneira que, bueno, pois os nosos asociados vayan tendo información, non? Por exemplo, bueno, pois Telegram e todo iso, que se pon información, aínda que non recibimos preguntas, porque para iso hai outras cuestións como é o correo electrónico, que preferimos seguir utilizando o correo electrónico cando se nos ten que facer algunha consulta, que é máis oficial, non? É máis institucional, por decirlo de alguma forma, e responde sempre a mesma persoa, e non hai opinións diferentes. Pero quero dicir que convén isto que vos organicedes, evidentemente, en comisións. Bueno, pois a lei de protección de datos, alguén ten que ser responsable tamén do ficheiro, non ten por que ser o presidente, pode ser alguna persoa en quen delegue, vale, como responsable dos datos e delegado dos ficheiros, vale? Hai un campo amplio no que traballar e que se lle pode dar querendo, se lle pode dar tamén aos vocais desterrar, bueno, pois ás veces eso de que o fan todo sempre unha ou dúas persoas. Outra cousa que despois funcione, pero bueno, polo menos, como todo, ímolo intentar. Unha preguntiña, a convocatoria da asamblea
é mínimo, bueno, se recomenda mínimo 2 ao ano. E a convocatoria da xunta directiva pode facerse o mesmo día que se fai a convocatoria, unha das convocatorias da asamblea ou... Poderes hacer ao mesmo día, sí. Pero na junta directiva vai polo a junta directiva, non están os socios. Claro. Unha cousa é a xunta directiva e outra cousa é a asamblea de socios. Haces antes e lo haces despois. Socio. Claro, eu cando digo xunta directiva, a ver, a reunión de xunta directiva, a lei de asociación recomenda que se faga unha ao mes. Vale, pensaba que era... Non, a xunta directiva son as persoas que formades a xunta. Sí. Eso podedes vos reunir Eso cando ten que que estar queirades. recogido na acta, o sea, no libro de actas, de todo eso. A reunións, sí. Sí, cada vez que se fai unha reunión de xunta directiva hai que facer a posterior unha acta. Convocatoria sempre, acta tamén. Onde se recolle que se tratou. Vale? Esta é de convocatoria de xunta directiva, bueno, a redacción do reglamento. Xa habéis de tocar para antes de nada. Como que xunta directiva, simplemente. Sí, ahora sí, e a maioría dos estatutos sí que convén que nos estatutos tamén poñades que as reunións poden ser facer presenciais ou telemáticas. Pero que sexa telemática non quer decir tampouco o que non se teña que facer tamén a convocatoria e a acta. Non ten que ser unha reunión presencial, evidentemente. Sí. Pero sí que hai que facer convocatoria, que se vai chegar por WhatsApp, hai que sexa, por correo electrónico, e despois hai que facer acta para guardar a... Hai votacións e hai cousas que hai que registrar. Claro, ten que estar sempre para poder decir, non, que é que na acta de aquel día... Las reuniones de la junta directiva, el acta no tiene por qué ser pública, ¿no? Podéis hacerlas públicas sin ningún Puede- problema. puede- Sí, son documentos públicos. Lo que sí se recomienda, os recomiendo que no consten nombres, y si constan nombres, porque alguien dice, no, yo quiero que... Pero bueno, yo haría públicos los acuerdos, simplemente, porque tampoco la gente tiene por qué saber si yo como secretaria fui a esa reunión de junta directiva o no fui. Vale. Entonces, acuerdos de la última reunión de junta directiva celebrada a tal fecha. Se tomó el acuerdo de pues, hacer la fiesta de los Reyes, hacer la fiesta de fin de curso, contrataron a una compañía de tickets. Ya, no, es que no quiero decir lo del hinchable. Bueno, entendido lo del orden del día, ¿verdad? Entonces ahora volvemos a hacer el acta. Y el acta, pues repetimos el encabezamiento y aquí ya veis la diferencia, ¿verdad? Aquí sí que ponemos quienes asisten a la reunión de junta directiva, ¿vale? En esa reunión de junta directiva está el presidente, secretario, tesorario y esos dos vocales. Justificaron ausencia porque llamaron antes para decir que no, yo no voy a poder porque tengo un médico, yo no puedo porque trabajo, vale, pues estas dos personas justificaron su ausencia. Y los que no dijeron nada, ponemos otra parte y me dicen, no asiste, fulanito y menganito, ¿vale? Y aquí lo mismo, los acuerdos son por mayoría simple y puede haber alguien que no esté de acuerdo. Bueno, pues se votó, somos 10 de junta directiva. Se votó 7 a favor de algún punto en concreto y 3 en contra. Evidentemente se aprueba, porque hay mayoría, ¿no? De 7. Pero, bueno, pues aunque se aprueba esa cuestión, yo quiero que conste en acta, lo mismo que decíamos antes, que yo no estoy de acuerdo con esa decisión, aunque haya sido mayoritaria. Y eso va a ser lo único que me exima de cualquier responsabilidad que se le pueda exigir a la Junta Directiva por esa decisión. ¿Vale? Porque quiero creer que todas las decisiones que se tomen son de acuerdo a ley, pero alguna puede ir en contra de la normativa. Entonces yo digo expresamente que quiero que conste en acta que yo no estoy de acuerdo, aunque se haya aprobado ese punto. No estoy de acuerdo con esa decisión. Y lo puedo decir en ese mismo momento o puedo llegar a casa y pensármelo y mandar un escrito al día siguiente diciendo que conste en acta mi rechazo a la aprobación de ese punto. ¿Vale? Y ahí ya, si alguien pide explicaciones o tal, yo no voté a favor. Pero no vale, tú no votaste a favor, pero no. Nombre y apellidos, ¿vale? Entonces, bueno, hacemos otra vez los puntos, explicamos, bueno, pues se informa de las actividades, que para no enumerarlas ahí, hemos hecho una memoria y las adjuntamos a esta acta.
se nombran las comisiones de trabajo que quedan como sigue. En el 4, después de varios días de trabajo, normalmente se acabó y se presentó ya a la asamblea. La tesorera explica esto en la junta directiva antes de llevarlo a la asamblea y tampoco hay intervenciones en el punto 6, por lo que se acabó a las ¿vale? Los libros ya los hemos visto. Entonces, las Sampas también nos dicen, y a ver, es que yo lo que tengo son unas cuentas del año no sé qué, y bueno, y las últimas no estoy muy conforme en cómo no están sin aprobar, es responsabilidad nuestra, claro, es que no puede ser responsabilidad de la nueva junta directiva algo que tiene relación con la junta directiva anterior, pero eso tenemos que hacerlo constar de alguna manera, ¿vale? Entonces conviene, sobre todo en el libro de cuentas, que hagamos una diligencia, que diga simplemente que ese libro o esas cuentas son responsabilidad de la nueva junta directiva desde tal fecha en adelante, habiendo un saldo en cuenta anterior de 2.900 por el saldo que haya en cuenta, ¿vale? Y lo firman la secretaria y la tesorera o la presidenta. ¿Vale? Que quede constancia por escrito de que se hace una rayita diagonal y se hace la diligencia en los libros para que se quede claro que la responsabilidad empieza en el momento en que fuisteis elegidas en la asamblea, no antes. ¿Vale? Intereses que defiende el AMPA. El de las familias, en todo lo que tiene relación con el mundo de la educación respecto a la alumnado. ¿Cómo deben actuar los dirigentes de las AMPAs? Esto es un poquito de taca, pero bueno. La defensa de los intereses de todos los padres y madres, y, procurando integrar a todos los niños y niñas en las actividades que gestionemos o organicemos. A ver, esto es algo que también nos encontramos con esta cuestión con bastante frecuencia. A normativa de actividades escolares di claramente que as actividades teñen que ser ofertadas a todos os alumnos matriculados no centro, vale? O acudir a esas actividades ten carácter voluntario. Os rapaces non están obrigados a ir ás actividades extraescolares. Pero nós sí que temos que facer a oferta a todos os alumnos matriculados no centro. E di tamén que estas actividades deben de ser, senón gratuitas, que supoñan o menor custo posible para o alumnado. Isto ás veces é difícil de artellar, claro. Entón, a hora de facer actividades, tamén di que estas actividades deben ter carácter lúdico e non intervir no currículum. Por eso nunca recomendamos, bueno, pois o que queren fazer algunhas AMPAs, que algunha especie de pasantías ou bueno, pois para ter aos rapaces despois de que rematan as clases e tal, axudarles a facer os deberes, ou dar clases clásica e particulares de inglés. A ver, porque non fan unha revisión en profundidade, porque senón esas actividades non nos permitirían facer, vale? Primeiro, porque se damos unha actividade en inglés pode interferir no currículum, na maneira, pode ser moi diferente a maneira de explicarlo a como fai o profesor de pola mañá. A hora de facer os deberes, pois igual estamos facendo unha ecuación ou unha resta ou calquera cousa de maneira diferente da que fai o profesor pola mañá. E podemos crear un verdadeiro conflito. Non perdades de vista que as actividades teñen que ter un carácter lúdico. Os nenos teñen que ir ás actividades e divertirse, a pasalo ben, vale? Sin un rigor académico, sin un rigor de asistencia, o máis recomendable evidentemente é que sí, pero que non nos lancemos a facer actividades por aquilo de como temos que intentar a conciliación, que estou xa moi farta de ir sempre ao mesmo tema, que por conciliación, por que non te facedes campacoles, campamentos? Eu que fago? A ver. Temos as AMPAs a responsabilidade de facer todo, abrir os centros en verán, para permitir que as familias concilien. Pois igual temos que empezar a pensar que temos que petar na porta dos empresarios, dos sindicatos, e de que conseguir, ainda que leve tempo, se o sei, polas caras que estades poñendo,
É que non podemos, o sea, o horario laboral das familias non coincide co horario escolar. Somos dos poucos países no que isto é así. Que non sair ás 8 da tarde, cando os rapaces están na casa, que están sós. Claro, evidentemente, as entidades como as AMPAs de carácter voluntario e solidarias, que é unha das nosas características, pois tentamos facer o máximo posible para ter esa cuberto un pouco as necesidades das familias, non? Pero claro, queremos que tamén nos hagamos en verán, coa responsabilidade que supón abrir os centros e tal, pois ao mellor hai que buscar a implicación dos concellos, que sexan eles os que fagan ese tipo de actividades, as actividades de custodia, pois para axudar os rapaces a facer os deberes, se non están na casa, pois que abran os centros cívicos para acoller ali, porque educadores traballando seguramente hai bastantes como para facer esta labor. É un traballo de comunidade, vale? Pero ás veces se nos exixe demasiado as AMPAs como tal. E nós tamén estamos ali de forma voluntaria, dando o noso tempo e ás veces non temos. E ainda encima, pois asumindo responsabilidades que o resto dos pais non teñen, se pasar, vale? As actividades de custodia, que son exactamente? Porque isto non... Tedes actividades de custodia, ata que No. chegan bueno, pois hai AMPAs que, ainda que os nenos non vayan a actividades, cando saen do comedor, se non van a unha actividade extraescolar, pois están os nenos recollidos cun monitor ou monitora, ata que chegan os pais no horario que teñen de saída do centro. Porque, a ver, os rapaces salen da clase ás 2. Se van ao comedor, do comedor salen ás 4. Ou van a unha actividade extraescolar, se os pais ainda están no traballo, ou van a unha actividade extraescolar ata 5 ou ata 6, ou alguén ten que estar con eles no centro ata que o van a recoller. E os profes dicen que esa función non é deles. Que sería moi discutible, pero bueno, tampouco non son guardiáns, están para facer turnos nas actividades tamén, por se pasa algo, se tal, pero porque eso é algo que nos preguntan moito tamén. E se un pai se retrasa, en vez de chegar ás 6, chega ás 6:20, non ten que quedar o profesor de guardia. Me queda se quer. No se centro non hai ningún profesor pola tarde. Bueno, nos centros de primaria ten que haber profesores de guardia pola tarde, se hai actividades extraescolares, ten que haber. Pero claro, a mellor AMPA non está. O monitor, como lle dis que ten que quedar media hora máis, porque ademais é repetitivo e reiterativo, non é que sexa unha cuestión puntual, vale? Que calquera espera media hora con un cativo, porque se retrasaron 5 minutos non pasa nada. Pero claro, se ese retraso todos os días, porque lle dice que el non sale de traballar ou ela hasta as 5:30, que non pode recoller o neno hasta 7:20, home, o monitor non pode quedar a ver, que pagar. Non parte do monitor, É que pero hai tens que que dar, quedar no teu lugar. evidentemente. Entón, que se fai nestes casos? Pois chamar a Guardia Civil ou a policía local, que se pagan cargo do rapaz, da nena. Xa irán a buscarlo a donde corresponda. O neno pode facer moita gracia e non con estas luces, pero se é pequeno, se é pequeno, se é un pouco grandiño xa farase moitas preguntas, non? Pero é que é responsabilidade das familias, é que ás veces olvídasenos que os primeiros responsables dos nenos e das nenas son os seus pais. E se non poden ir a recollelo, pois haberá que chamar por teléfono e dicir eu non podo, pero vai unha veciña que se chama tal, ou dar unha autorización por escrito para que me vayan a recoller. Vale, estou nun atasco, chama por teléfono, vale, pero non por sistema non me veñas tarde todos os santos días porque che dá a Santa Gana, vale? Procura sair antes de onde estás. Que fins ou obxectivos persigue unha AMPA? Participación e colaboración, como vedes, sempre repetimos a participación nos órganos ser o Consello Escolar, vale? E traballar no que din os nosos propios estatutos. Isto xa o vimos. As AMPAs teñen que estar pensadas nun registro de asociacións? Pois sí. É obrigatorio para efectos de publicidade e poder adquirir a personalidade xurídica legalmente. É convinte que cando fagades un escrito oficial, ao mellor non facedes moitos, ou non facedes ningún, bueno,
calquera solicitude, calquer informe, calquera cousa, convinte sempre que se empece a doña tal, pues, os certificados fainos sempre o secretario, vale? Entón, doña, secretario, con DNI, secretario da asociación, como vos chamedes, do CI, tal, da localidade, con NIF, o CIF da AMPA, ese sempre, vale? É como o DNI. Entón, convén sempre que todos os escritos oficiales poñamos o G, 1, 5, o que sexa. E se que queremos poñer aínda para máis, darle máis redundancia, número de registro, número tal, no registro provincial de asociacións, quer facer constar que, a continuación, o que queirades poñer nese escrito, que ides presentar no Concello, na asignatura territorial, donde vexades que tendes que facer unha relación epistolar. AMPA ten que estar registrado, bueno, isto xa vimos antes tamén, Concello, Deputación, outras concellerías. Este xa o vimos tamén, debe estar na Consellería de Educación, debe, se recibimos subvencións. Os cambios que se produzan, sí, hai que comunicarlos sempre, porque a veces sí que nos podemos atopar. A ver, hai estatutos, por eso volvo a que hai que lerlos, vale? E no procedimento de renovación de xunta directiva dispoñe algún artigo que as baixas ou vacantes que se produzan ao longo do curso escolar poden ser reemplazadas de xeito provisional por algún membro da directiva que xa está dentro da directiva. De forma provisional e temporal. Eso non quere decir que cando se poda se faga unha asamblea para darlle, bueno, pues, acto de legalidade a esa nova persoa que se incorpora. Porque claro, se é un secretario ou presidenta a que se vai, ou son as dúas, as asignaturas desas dúas persoas desaparecen. Vale? É obvio. Firmar por orden ou por agencia a vicepresidenta nun momento determinado, sí, pero se é algo moi oficial, igual poñen pecas, vale? Entón, hai que comunicar sempre que se produce unha vacante, podese decir simplemente tamén no certificado, non hai por que volver a nomear a todos os tal, pues, con data de tal, darse de baixa esta persoa por cuestións persoais, pasar sendo reemplazada por esta outra, con todos os datos e tal, quedando a xunta directiva como si outra vez a retaída de como se fixo. Bueno, as cuestións administrativas, pois son as que son. Antes, como dicía outro, non nos dábamos de alta en ningunha parte, cando as AMPAs empezamos a funcionar. Para facer as actividades extraescolares coñecíamos a un rapaz que sabía facer tenis de mesa ou tiña un cuartiño no que pintaba, e viña ao cole tamén a dar clases de pintura, non había un contrato polo medio, pagábase e facíase un recibí. Hoxe en día todas as cuestións non se fan. Non se pode facer, nin se debe facer, vale? Entón, por iso que se nos complicou un pouquinho máis o noso funcionamento. Sin ser administrativos, ou sí, sin ser letrados, sen ser contables, vale? Estas cuestións hai nas que facer. Ou contamos co asesoramento e servicio dunha gestoría, ou se o temos que facer nós, isto é o que hai que facer, vale? Perdona, con relación a la gestoría, la que hablabas tú, ¿a cuánto asciende mensualmente más o menos? Non tengo ni idea. Ni idea. Porque si te dan una subvención ya a través de una gestoría, menos de 150. Non tengo ni idea. Es máis, nós tiñamos unha gestoría que nos levaba toda a parte de contratación, porque nós contratamos directamente os monitores. Os monitores. Nestes intres temos máis de 100. Chegou un momento que lle dábamos prácticamente o traballo feito, que decir, tantas horas, trabalhei tantas horas, e você constituiu a planeta, polo tanto, unha hora máis en esta actividade, ten unha hora menos por esta outra, cobrábamos por cada nómina, non sei, pagábamos 1000 e pico de euros todos os meses, por o traballo que facía a gestoría. Cada nómina es 30 euros. Claro, si pagábamos 1000 e pico de euros. Entón, chegou un momento que dixeron, bueno, mira, por esa cantidad contratamos a unha persoa. Recibimos a gestoría e damos o traballo a alguén. E así fixemos.
Entón, temos unha persoa moi contratada solamente para os TCs, dar de alta na Seguridade na Seguridade Social, ademais é tamén o responsable de recursos humanos, bueno, pois, usted sabe, unha persoa que lle dá traballo. Porque ademais, se che digo, xa vos digo, o traballo daba lo feito, o sea, mandamos todos os datos e nos cobras semejante burrada por facer unha non. E os contratos asinaban os monitores xa cando acababan casi o curso, porque non os daban feito. Empezaban a traballar sin ter os contratos asinados. A ver. E agora, funciona de maravilla. Pódese cambiar o nome dun AMPA? Pódese. Pero entón, claro, hai que notificar o registro da asociación, Facenda, en todos os registros onde estea AMPA. O número, bueno, que xa falamos antes. E o CIF, xa está explicado tamén. Otorga a Axencia Tributaria, debe seguir sempre co nome da AMPA, nas facturas. Nas facturas ten que figurar sempre, pero eu recomendo que nos documentos, como vos decía antes, nos documentos que teñen unha certa oficialidade, tamén mencionedes sempre o CIF. Bueno, vos ao mellor non tedes, pero hai outros que teñen facturas. Van facturas escolares. Claro. Hai países, por exemplo, que tens que claro. pagar. No, pero esas facturas non as pagan nós. Non facemos facturas. É dicir, nós, como AMPA, non facemos factura. Outra cosa é que paguemos unha factura que nos manda. Claro. Pero se algún socio vos pide unha factura, tedes que facerse unha factura. Polo que pagou. Eu, como socio, podo pedirche que me fagas unha factura de actividade mensual pola actividade ao que vai o meu neno. Ou da cota anual. Ou da cota de socios. Claro, pero eso Pero a cota nos falta Claro, hai xente que pide a factura da cota de socios. Moi ben. A mí me deben a reunión. No, pero pódese dar, sí. A ver, existe algo que se chama bono concilia. Vale, entón hai moita xente que o solicita. Nós, cando a Federación sí que fai campamentos por medio dese convenio, sí que fai campamentos de verano. E non vexades, pasámonos un mes facendo as facturas para o bono. O do campamento que fai a AMPA, fai un certificado e o que presentamos para o bono concilia. Sí, bueno, o que piden para o bono concilia, pero que se piden que tengo, me vence tal día, ahora ya lo hacemos, ao mesmo tempo que xa se fai como se temos a certificación para que xa sexa máis fácil. Bueno, íbamos tomar un café. Sí, unha cousiña? hacemos unha cousiña, tomamos un café. No, no hace funcionar, que acaban de dar la de los chicos. Me encanta, está todo cuadrado. 578.000 euros. No, de hecho, a ver, yo sabía que íbamos a tener un descanso ahora y a lo mejor lo repasaba porque el técnico de ahora se pueden pagar se fuera y comer eso a comer, entonces ya no podría comer hasta la tarde. Y tener que dejar su. De hecho, ya le dije, el lunes y martes me quedé en Coruña. Y que le salva que este martes me vuelvo a quedar en Coruña. Porque a mí no me joder. Que me cago. Sí, son menos. Porque tengo la familia aquí, que si no, a vivir. Aunque fuera de poder, las marcas estamos trabajando dos en vez de. No. Solo. Un solo. Yo descafeinado solo. Ese. El único solo, ¿no? Ah, este no es el manchado, sí. No,
Está con leite. Linda solo. Os que non teñen nada son con leite largo. Ese, Reiterando. reiterando Ah, una Manchado. Estos me imagino que son con leite, es que no tienen nada. Non teñen nada son con leite, sí. Lo descafeinado con leite. Este tamén é con leite. Café con leite. Este é cortado. Eso no está aquí, pero ya ves, antes, ahora está vuelta. No sé qué pone arriba, pero pone Este solo. tampouco non por nada, tamén ten que ter con leite. Bueno, a ver, se va a ver solo. Este non por nada, con leite. Descafeinado con leite, Este largo con de café. leite largo. Y que después me pongo. Sí, O misterio é este, non? porque pone máquina solo. No, pedí máquina con leite. Descafeinado. Debe ser este, ¿eh? Será máquina. Máquina con leche. A ver, abre algo los descafeinado que puso la X. Claro. Se va descafeina. De máquina sí, pero es Será sí. este. Sí, La que nadie pone máquina solo. Ya no sabe nada. Bueno, quiero pensar. Ya digo, vamos a ver después. Cuando acabemos. Ahí no, vale. Toma si quieres. Ten que sacarina, azúcar, Hay poca cobertura aquí dentro. moi pouca, pero é un wifi. Ou para teléfono. ¿Lo podemos? O teléfono moi mal. Ya no lo digo por la tolerancia. Pero un monte. Yo pido disculpas que tuve que salir, pero estoy solucionando temas del trabajo. Es que lo veo, ¿no? Palitos, pequeños. Balanceados de madera. Puede haber realmente non pode, é superior. Alma décima para lo que queremos. Veamos aquí encima de un calendario. Pero temos pensado. Preguntaba alguén no chat, estiveste só falando da participación en actividades. Sí. Bueno, pues un pouco de que as actividades son para todos, non son só para os outros, Hay que ofertarlas a todos. son para todos. Entón, claro, como se soluciona o tema do seguro, como se trae. Porque Unha cousa é ofertalas a todos, e outra é ofertas a todos. Outra cousa é que despois, se non me pagan o que pido, podan ir. exactamente. Al matiz. Nosotros Sí, hacemos un nosotros precio somos- para socios y otro precio para nosotros. Eso é dicir, evidentemente un que non é socio non pode ter as mesmas condicións que un socio, porque o socio colabora ante dentro da asociación xa económicamente. Así que non sería xusto que o que non é socio pague menos por recibir o mesmo servicio. Así que o público hai que Eso pague sí se máis. pode facer. En canto Ou ao que o seguro, socio pague menos. Que o matiz eso é outra cosa, é a marketing como queras presentar. É dicir, non o é precio vai dos dicir clientes son 25, pero os que son socios van pagar 20. 20, é eso, non é o máis. Porque por ser socio teñen un descuento. Non incrementan os que non son socios, se lle desconta aos socios. Parece o mesmo, é que é o mesmo. Siempre con otras palabras. No cae tan mal. Sí, pero dicho de la otra forma parece como que estás cobrándole a alguien un plus. Sí. O estás castigando. Exacto, y de esta forma lo que estás diciendo es no, esta otra persona Premio. está pagando durante todo el año su cuota de Por socio y eso tal, lo entonces tiene premio. su descuento. Igual que en las fiestas, Ahí. por Exacto. ser socio tiene un descuento. Que nós, por exemplo, non sabemos nin que animales estos. Dos que son da AMPA. Dos que son socios. Que non son socios. No, los que non son socios, no. A ver, se é unha actividade organizada pola AMPA, a AMPA é unha entidade que, ainda que teña un registro social no centro educativo, é unha entidade independiente.
organiza as actividades, se non o fai na que pagan os profesores. Podería igual que paga clase de teatro. O que pagan a empresas. Bueno, a empresa xa a fai. No. Pero a empresa contratades vos, A empresa non existe. a responsabilidade é vosa. O permiso se vos dá a vos para facer as actividades extraescolares, non a empresa. A empresa pode ser esa ou calquera outra, non? Non é a empresa a que lle di A empresa ao executa. consello escolar que vai facer estas actividades, sodes vos. E, por tanto, quen Ou asiste tampouco. ou non asiste, as condicións as poñedes vos. E, por tanto, tamén tedes que saber. Quen facturades sodes vos. Non é a empresa. Que un concepto que meteu non se pilla. No que nos facturamos. Directamente Directamente pagan. O que facedes é delegar na empresa. Vos delegades na empresa. Entonces, efectivamente, o participante cobralle a empresa. Pero formalmente non é así. Formalmente vos cobrades as actividades que organizades. Teníamos que facer unha factura á empresa. En calquera De momento, feito, a en consellería, calquera se momento vos vai facedes salir. As facturas. se facedes esta pregunta na consellería, pois xa sin facela, porque non sei nas outras provincias, pero na Coruña son moi diligentes. Xa mandaron diversas circulares internas avisando aos directores de que, por exemplo, no comedor teñen que ir todos os nenos. Nada de pagar cuotas diferenciadas. Se paga o prezo do servicio porque é un servicio no que non se pode excluir a ninguén. E nas actividades extraescolares é a AMPA a que ten que facer a contratación e, por lo tanto, facturarlle aos pais, non ás empresas. Y si el AMPA se encarga del comedor, ¿también tiene que ser el mismo precio para todos? La provincia de Coruña se nos prohibió, además no nos mandó, el cabrito no le mandó esa circular a las AMPAs, se la mandó a los directores. A los directores. Para que vayan en consecuencia. Sigue habiendo AMPAs que no cobran cuota diferenciada. El precio del comedor es este, pero los que no son socios pagan una matrícula. Es que soy muy... lo mismo, ¿no? Y podemos obligar a que se quiera el comedor No. que lo gestiona el AMPA, que tiene que pasar por socio, que si no, no tiene derecho a comer. No, eso no. No. Es que el pago de la cuota de socio es voluntario. Es que... Pero, Ya sé, mira, como dice Javier de Delgado, De morro. esto es lo que hay que hacer. No quieren ser socios. Ahora, no que lo quieren hacéis, nada, que lo pero el hacéis comedor que lo hacéis de otra manera. Y hasta que nadie nos dé un todos tirón los de días. orejas, no hay depende. que hacer algo. para mí, hay que desincentivar esa idea. Es decir, me da igual lo que digo el delegado, Claro. absolutamente Es igual. que, ¿En qué se basa? que estamos en ¿En esas. qué se basa? ¿En qué ley se basa? Demuéstramelo ¿En usted qué norma se basa jurídicamente. para decir que unha persoa que Non non colabora organizo yo. en compartir os gastos de funcionamento ten que pagar o mesmo que o que si colabora. Isto non ten sentido. É como se nunha casa de veciños, nunha comunidade de propietarios, hai un ascensor, uno non o paga, pero utiliza o ascensor. E os demais non poden dicir nada. Ponieron a chave. O soy socio de una entidad, de una asociación deportiva, voy a la piscina y el que no es socio también. Hombre, pues entonces no pago. Claro. O sea, es como si te tratan de tonto y sonríes, ¿no? Sí, totalmente. Que cobráis una cuota diferenciada entre nadie os vendieron de orejas y gracia. Ya, pero yo tengo que agarrarme a los resquicios gratis, quiero decir. Es que no demuestre. ¿En base a qué me puede dar un tirón de ¿En oreja? base a qué? ¿En base a qué? Exactamente. Eso es lo que me interesa. Que me pongan a Porque una cosa es un comedor que está gestionado por el colegio y otra cosa es un comedor que está gestionado por el AMPA. Yo estoy como AMPA perdiendo mi tiempo gestionando una actividad que no tengo por qué hacer. Y aún encima los hago beneficiarios de la subvención Y de sí, para todo el mundo. Exacto, y de lo que pasa. Y mañana va al comedor el vecino del pueblo, porque están las mismas características. Igual que Nuria vos comenta que en A Coruña le mandaron esa circular a los directores, nos podemos decir desde Pontevedra que nos la mandaron en sentido contrario. Para que vexamos. Es decir, en sentido contrario de aclarar que si o comedor está gestionado por la AMPA é de absoluta independencia e que además a normativa di Es que además la circular debería enviarse al gestor de esa actividad. a normativa de comedores di que nos comedores gestionados por la AMPA será esta
que xestione. Exacto, é que se te vas a una decreto A de ver, comedores, o di sí, clarísimo. di clarísimo. Entón, a conto de que veñas tú con esto. Porque si mañana además hay un problema en una alimentación, que viene una comida que está en mal estado o irreversible, ¿a quién le van a tomar la responsabilidad? A la AMPA. A la AMPA. Y se la va a tomar el niño de la familia que no tiene AMPA. Mira, seis rapaces dun instituto. 6. E hai máis de 100 afectados por salmonelosis. Sí. Menos mal que foi non foi no comedor, non teñen comedor, porque non foi da cafetería. Pois seguramente os pinchos de tortillas, bocatas de tortilla que suelen facer en cafeterías dos institutos. Bueno, un feito que pudo ser grave, porque unha nena está en estado, bueno, bastante grave, e ainda están empezando os brotes. Cada vez son máis os rapaces que están afectados, porque o pincho de tortilla non perdón en ningún. Entón, claro, a AMPA chamábame onte desesperada porque dice que as familias te están presionándoas para que denuncien. Fagan unha denuncia, que denuncien a cafetería. E digo, non sei. A ver, que tamén queren que lles fagamos o traballo todo. Que se xunten como familia, como pais, que busquen un abogado, se queren ir pedirlle responsabilidades á cafetería, vos o único que podes facer é un escrito reprobando os feitos a Consellería de Sanidade, a Consellería de Educación, a quen sexa, pero exigirme representante das familias con además acaban de formarse, non están dadas de alta ni siquiera no registro de asociaciones. E nos atopámonos con este mercado. E, bueno, pois faredes a papo de poidades, que non é normal que vos elixades vos. O que vos comentaba antes, non? Que as denuncias hai que ter en conta primeiro, non é sí, non teñades medo, que xa facemos nós. Se vou ben falar co director. A ver, cuidado, ves? No, eso non. Por eso, primeiro é a familia que ten a responsabilidade de tratar de resolver o problema que teña co seu neno ou a súa nena. Se é un problema xeral, se é unha cuestión que afecta a xeralidade do alumnado, home, pois como pode ser, porque estamos a prisa que fixemos a Federación fai pouco. Falta de profesores de apoio, que os centros estánse caendo porque a Consellería non pon os medios para mellorar as instalacións, e non hai profesores xeralistas, non hai profesores especialistas, non hai cuidadores suficientes. Facemos unha protesta común, evidentemente, e nós como AMPA recabamos toda esa información. E protestaremos e reivindicaremos, que era unha das preguntas que facían aquí precisamente. Porque é evidente que todo isto é o que estamos a falar, bueno, pois unha AMPA que xestiona, pero está claro que estamos nas AMPAs por moitas outras razóns. E o mellor de facer as actividades extraescolares precisamente é a labor que menos satisfacción nos dá, non? O traballo dun AMPA nun centro educativo é, en primeiro lugar, porque creemos na escola pública, vale? E defendemos a escola pública porque creemos nela, temos os nosos nenos matriculados aí, porque pensamos que é a mellor, a máis xusta, a máis igualitaria, vale? Onde están acollidos todas as razas, religións, etcétera. E vamos loitar porque o meu neno este en unhas condicións aceitables e agradables, que funcione a calefacción, que o comedor teña unha dotación mínima de mobiliario e demais, que o profesorado cumpra coas súas funcións, que o trato aos rapaces sexa agradable, respetuoso e que aprendan tamén, vale? Pero quero dicir que a nosa principal función é a reivindicativa, vale? Porque hai moitas cousas que vemos tamén. Non só estamos para facer actividades extraescolares, porque eso pode facer unha empresa, perfectamente. Pero nós como AMPAs temos a responsabilidade, a formar parte da comunidade educativa, de protestar e reclamar todo aquilo que pensamos que debemos de facer e reclamar dentro dun centro educativo, en representación de todas as familias, de todas elas, se as soces ou non, porque nas cuestións xerais cabemos todos, vale? É a nosa liberdade tamén, é o noso dereito de participar, de co-gobernar. Sí, do Consello Escolar falamos a largo e tendido. Sale de cada 2 por 3, pero que eso, non lle damos a importancia que ten dentro do centro educativo, que aí estamos representados todos. Que é un órgano moi importante. É moi importante. Moi configurado. Claro. É o máis importante. Non hai cousa máis importante que o funcionamento correcto do Concello Escolar.
Pero hai que tomarlo en serio no sentido de... Claro, pero os primeiros que non o toman en serio ou que non se... Claro, son os propios Ese é o directores, problema. son os propios técnicos. Que mandamos tú Unha a cámara de eco, Claro, exactamente, porque si agora que vai haber, como vos decía antes, que vai haber renovación parcial, si os directores, en vez de limitarse a publicar o censo de pais e nais, que é o único que fan, pois mandase unha circular informativa ás familias, dicindo, animando a que se presentasen, ou fixese unha reunión, que non é o mesmo que apaga unha para que este é o director tamén, que sempre chaman máis xente. Oye, pois mira, o consello escolar, que? Como funciona? Que tratamos? Pois as eleccións van ser tal día. Non me limito solamente a poñelo nun papel, aí no tabuleiro de anuncios, ou mandar unha balada. O día tal hai eleccións. Home, explícanos un pouquinho que é o consello escolar, vale? Porque senón, bueno, e despois o que vos decía antes, todos somos iguais, e todos temos o dereito de falar e de participar. Bueno, a mellor convén tamén desfacer un pouco isto de zona de pais, zona de mestres, porque é así, verdad? Bueno, cando estamos no consello escolar, parece que así está ocupada. Porque falta a profe de literatura, pero van de 60 milagros. Padre son años, yo me mezclo. Que no le guste, le echa azúcar. Y con el doctor tomo la palabra cuando considero que tengo que decir. ¿Estamos listos? Sí, pues vamos a ver. Lo del CIF, bueno, ya dijimos que sí, que hay que tener el CIF y cambiarlo si cambiamos de denominación. La certificación digital, ya lo vimos también, está ligado a una determinada persona, sirve para identificarla como representante a través de una clave pública y de forma fehaciente. ¿Qué es necesario para solicitar la certificación digital? Bueno, pues yo supongo que esto ya lo sabéis todos. No vale cuando cambiamos la junta directiva, no vale con esa resolución que nos mandan diciendo que la junta directiva está aprobada y está aprobada por esto, no. Tenemos que solicitar nuevamente al registro que nos indique que la junta directiva está actualizada y quién es la persona que ostenta la presidencia. Entonces, después entramos en la página nacional de moneda y timbre. Esto conviene, claro, tenerlo siempre en el mismo ordenador. Porque después las comunicaciones os las van a mandar a ese ordenador, no a ningún otro. ¿Vale? Cuando tengáis que abrir una comunicación de alguna administración o de Hacienda o lo que sea, les va a dar igual que lo hayas abierto o no, ¿eh? Es decir, si no lo viste, no lo viste. Pero eso, el procedimiento sigue, ¿eh? ¿Vale? Las notificaciones a las personas jurídicas se tienden rechazadas en nuestro cofre. Bueno, Pero jurídicas. quedan notificados. Y aparte como rechazadas. Sí, sí, pues ya notificado. Está Esto obligado. que decíamos antes del seguro de RC, que cubriría los daños físicos, materiales ocasionados a personas que participan en cualquier actividad de la asociación, si son trabajadores, bueno, aquí en trabajadores tiene que, o sea, habría que matizar trabajadores que contratéis vosotros, porque si son trabajadores de una empresa de ocio, la empresa de ocio tiene que tener su propio seguro de responsabilidad civil, ¿vale? Conviene que cuando contratéis con una empresa para realizar las actividades, bueno, eso no sé si tengo de actividades escolares un poco más adelante. Cuando eso es lo ¿no? No, tú preguntas, que seguramente que muchas se estudiaron. Sobre as actividades extraescolares, normalmente non contratamos directamente a persoa que vai dar a actividade, ainda que a AMPA pode contratar, a AMPA pode contratar, quero dicir, simplemente pois eso sería cumprir para a normativa vigente.
podería contratar, pero bueno, o máis normal é que se contacte con... Ai, estoy haciendo... A ver, le diga a tecla equivocada. Pues claro, porque me lo puedo olvidar. O que vos decía, o seguro de RFED, sempre que sexan traballadores contratados, bueno, pues cubriría as actividades que organizadas no propio centro educativo e supone que tamén saídas como excursións e cuestións desas. Depende do seguro que estea contratado, que isto eu le diría mellor a Antón, porque cada provincia pode ser diferente. O caso é telo, vale? É botelo, vale? Como se elixe o presidente, a xunta directiva ou se fai un voto de censura? Non me lo preguntaron nunca. Isto tamén debe de estar reflexado nos estatutos. Isto é o que decíamos antes. Procedimento de listas abertas, procedimento de listas fechadas, vale? Ten que estar contemplado nos estatutos. A Asamblea Xeral ten autonomía propia? Sí, sempre que non contradiga o que o día, os propios estatutos e a legislación vixente en cada momento. Os acordos da Asamblea debense cumprir, pero ás veces non se pode, vale? Bueno, ter en conta que sempre se vai ligada á normativa vixente. Isto é unha exageración, e todo vale con iso, non? Pero, a ver, se a Asamblea decide que non poden ir a actividades os rapaces que se sean rubios, vai contra o dereito da infancia, contra toda o que vos pode recurrir. Acordo na Asamblea, sí, se pode levar a cabo, vale? Os acordos non se quedan reflejados en actas? Pois sí, xa vimos antes tamén, un libro de actas ou facer follas numeradas. Eso é importante. Pódese tratar do tema que non este incluído na orde do día, pola que se convoca a Asamblea Xeral, porque hai moita xente que, bueno, chegamos a Asamblea e di porque a mí gustaría que tratase esta cuestión, vale? Entón, dicimos, bueno, vale, se estades de acordo en que se trate este punto, a Asamblea está de acordo en que se trate este punto, incluamos este punto. Sí, podemos incluir. Non se pode. Vale, non? Nunha Asamblea, non. Por qué? Porque non están a maioría dos socios. E ti a convocatoria mandástela con unos puntos para la siguiente. Pero quiero decir, aquí pone que se debe convocar otra Asamblea General Extraordinaria. Exactamente. Si es un tema que no sea algo de extrema urgencia, que tenga que tratarse ya, no se puede emplazar a la siguiente ordinaria. A la siguiente ordinaria, sí. Y para convocar una asamblea, eso es para un punto en el orden del día. Para convocar una asamblea, para que los socios te fuercen a hacer una asamblea, tiene que pedirlo al menos el 10% de los socios. ¿Vale? Que también lo debe decir. De esto que oímos que yo quiero que se haga una asamblea para tratar el tema de contratar otra empresa del comedor. Bueno, primero, no lo puedo incluir en este punto hoy, ese punto, porque no está en el orden del día. Y a lo mejor si estuviese en el orden del día venía más gente. Y hay gente que ahora no está, porque tienes que saber de antemano lo que se va a tratar. Entonces, no puedo incluirlo, ¿vale? Lo trataremos en una asamblea, pues la siguiente ordinaria, o si es muy urgente, haces una extraordinaria. Pero para tratar un punto en concreto en una asamblea, yo lo puedo incluir un punto, pero convocar una asamblea expresa, ¿vale? Expresamente para tratar solo eso, lo tiene que pedir un 10% de los socios. ¿Cómo se recogen los votos del 10% de los socios? Si son 100 socios, 10 socios tienen que pedirte la asamblea. ¿Ya tiene que ser por escrito? Por escrito. Y con el tema que quieren tratar en esa asamblea. Clarito. Fulanito de tal, DNI y tal, queremos que se convoque la mayor brevedad posible una asamblea para tratar este tema. O para ser presidente.
Sí. Y es el AMPA que tiene que contactar a todos los socios y decirles, necesitamos saber si queréis que se haga eso. El interesado que avise. El interesado es el que tiene que buscar a la gente. Sí, el interesado es el que tiene que buscar a la gente necesaria. Los años Sí. que obligan. Sí. a convocar asamblea. Claro, y tienes que convocarlo en el plazo máximo de un mes. Esa era mi pregunta. Sí, tienes que convocarlo en el plazo máximo de un mes. Pues aquí tenemos la respuesta. Lo que decía el compañero, aquí dice una asamblea general extraordinaria, pero se puede incluir en cualquier asamblea general ordinaria, ¿vale? Esto hay un plazo mínimo, es decir, me la convocan y yo, por fastidiar, digo, pues mañana. No, tienes que... Esto te da tiempo, ¿no? Tienes que guardar los días que te ponen los estatutos Vale, sí. Normalmente es una semana antes, o 10 días. Hay estatutos que ponen 7 días, hay estatutos que ponen 10, e incluso 15. Nosotros tenemos que mandar el estado de cuentas con un mes de antelación, básicamente. Y en este caso, ¿cómo les queda a ellos constancia de que nos lo pidieron? No es un registro. Pero si tenéis un sello, una firma, para recoger ese escrito. Claro. Original y copia. El original os lo dejan a vosotros y ellos se llevan la copia sellada. No, porque se mandan por email, pues te puedes decir, no reciben nada. No lo es. Ya, puedes decirlo, pero puede presentar que lo tiene como enviado y a ver cuál de los dos. Claro, si va a spam y... Sí, bien, sí, o sea, A ver, lo lógico es que se presente por registro. Por registro digo a alguien que esté en la oficina para recoger ese escrito. Que os avisen, vamos a presentar tal, entonces... Sí, obligar a que sea, que después... Con el sello de AMPA y le ponéis la fecha de entrada también, la fecha, el sello de AMPA, etcétera, ¿vale? Vale. Para que quede, vosotros os quedáis con el original y la persona que lo presente se queda la copia. Por correo, ¿no? Ciudadanación, ya está. También. Sí. Pues aquí lo dice, claro, no se puede tratar otro tema que no figure en el orden del día y además no lo decimos nosotros porque queramos, digo a ley de procedimiento administrativo, ¿vale? Que aparte das normativas que afectan ás AMPAs directamente, hai cuestións polas que temos que votar man tamén da lei de procedimento administrativo, vale? Ainda que parece claro, solamente para funcionarios, pero hai artigos que tamén afectan ás AMPAs. Poden as AMPAs realizar actividades tanto extraescolares ou non no centro escolar? Sí, sempre que non impida o normal funcionamento do centro no horario lectivo. Isto digo claro a normativa, vale? Porque segue a haber AMPAs que comentan que nos impiden a entrada ao centro educativo pola mañá. Home, a ver, es que hai cuestións de sentidillo común, vale? Non podes andar polos pasillos ou levando o mobiliario de aquí para alá mentras que están os rapaces dentro das aulas. Ademais, bueno, xa sería o consenso primeiro que che bota un berrido que, en fin, eso que hai AMPAs, sobre todo de IES que van aos centros educativos no horario do recreo, vale? No tempo de descanso do alumnado, están ali un pouco e tal, ese tempo que teñen para recibir as familias, pero, a ver, podemos estar no centro educativo, pero no horario que nos corresponde, noso horario habitual é de 4 a 6, digamente que se os tenemos comedor que nos deixemos caer polo comedor de vez en cando para ver se comen ben, se a comida está aceitada, se os monitores responden, se a ratio corresponde, se os meniños están ben tratados e non lles berran desde que comenzan a comer ata que acaban, se hai moito ruido de fondo e hai que poñer algunha medida para non dictar, bueno, pois oye que os decibelios ás veces dos comedores tamén son os que son, vale? Pero bueno, contra eso é difícil. Intentouse poñer, bueno, pois semáforos, que se encenda a luz vermella cando se pasan de decibelios e tal, pero como solucionamos? Pois non é tan sencillo. Poden as AMPAs xestionar o comedor escolar? Poden, e fan. Contratado unha empresa de catering, salvo algunha excepción, sobre as actividades extraescolares, o que decíamos antes, contratamos unha empresa. Nos como AMPA, en este caso, como está delegado na AMPA, sería AMPA, ¿no? Sí. Nos non faríamos nada co comedor. Non, eles teñen a responsabilidade, xestión, A vigilancia. a vigilancia, evidentemente, porque a AMPA non pode estar en todos os coles de xestión. Nos non xestionamos os comedores escolares. Non pasamos.
Fixémolo ao principio, pero despois cada ano empezaron a surgir empresas como setas, cada unha ofrecía unha cuestión diferente, non podíamos buscar a ARPA, é libre de traballar con empresas de idea que xestionen o comedor tamén. A ratio de monitores. De monitores está aprobada pola Juanpa e a Consellería. A Consellería non creo. É un acordo que ten que chegar a quen xestiona, non, quen xestiona o servicio e a empresa que contrata. Tiene que haber un convenio que diga Claro. exactamente lo que tienen que hacer, los A ver, por eso eu digo, eu iba a decir agora que tanto coa empresa de comedor como coa empresa de actividades extraescolares é bo que exista un contrato. Un contrato asinado polas dúas partes, vale? No que conste. Bueno, pois as funcións dos monitores pois entrarán a tal hora e sairán a tal hora. No caso de que se produza unha baixa laboral ou este enfermo tal, a empresa comprométese a mandar outra persoa na súa sustitución, o que evita que os rapaces teñan que estar ali danzando ou ter que avisar as familias para que non os pasa manden. que nos como ANFA, como é a FAMPA que xestiona isto coa empresa, Non digo nas sei actividades como extraescolares, por exemplo. pero ya no comedor, ¿no? Así, Porque é no complicado, comedor, pero bueno, sí que podes ter unha copia do contrato. Eso sí. xestionarlo. Imprescindible que lle pidades ás empresas unha copia do seguro de RC, que vos certifiquen que os monitores están en posesión da certificación negativa de delitos sexuais, vale? Isto por non andar pedindolle a cada monitor que nos envíe o seu certificado. A empresa ten que telos, vale? Entón basta, ou sería suficiente con que nos enviaste un certificado no que nos diga estes monitores con nome e apelidos están bueno, ao día na certificación que se ten que renovar anualmente, vale? Non vale con que me presente a do ano 2023, porque as circunstancias poden ter variado desde entón. Pois é un contrato no que se diga pois estas cuestións, canto se lleva a cobrar aos rapaces, cando se paga a actividade, como se cubren as baixas, a lei de protección de datos, bueno, todas estas cuestións que deben de estar recollidas nun contrato, vale? Asinado polas dúas partes, que diga claramente canto tempo vincula, se se renova automáticamente, canto tempo ten que mediar para rescindir ese contrato, non poñades que ten validez por 4 anos, por favor. Porque entón sí que estamos pillados de pés e mans con esa empresa durante o tempo que figure no contrato, porque senón hai que demostrar por que se rescinde. E ás veces non é tan sencillo. Non sabemos. Un contrato, copia para a empresa e copia para vos, vale? Se vai heredando hasta accións. Sí, pero eso non quere decir que estiveran ben. Evidentemente, por eso digo que non ten ni idea se en algún momento sequera chegou a ver. Pois pode ser que non exista, pero é convinte que se faga un contrato. Que quede clarito as competencias e as obrigas tanto da empresa como da entidade que a contrata, que é a AMPA. A AMPA poñerá a disposición da empresa as instalacións do centro educativo, a AMPA facilitará unha listaxe ou que se lleve os datos, cederá os datos, bueno, pues para poñerse en contacto os datos que hai que recabar, vale? Dicindo especificamente para que se recaban esos datos. Un detalle con respecto a isto, cando se contrata con unha empresa, establecede moi claramente os prezos, que consten os prezos, que non vai ser a empresa que decida a este lle cobro máis e a este lle cobro menos, este é meu amigo, este ten máis días, este ten menos Sí, que días. tamén pode pasar, non? Non, tivemos aquí un follonazo tremendísimo. Incluso sei, non? Por eso, se lle cobraba máis a uns pais que a outros, Sí, pode haber bonificación, pero entón que figure no contrato, que se son 2 ou 3 irmáns, o precio por 2 irmáns será tanto, por 3, tanto. Normal, pero as condicións que estean Condicións clariñas, das responsabilidades duns e das responsabilidades de outros. Por os tres teño un dentro de papá, o mesmo podemos na biblioteca. Cousa que nas extraescolares por máis non.
Bueno, no lo tenemos. No, no, Así no que se podría tampoco. hacer. Voy a poder, porque Eso é tengo un- presa casi todo. Bueno, Bueno, eso é algo que tedes que decidir vos e comentar na asamblea. Eso pode figurar no regulamento de régimen de funcionamento interno que vos falaba antes, porque eso nos estatutos non os poñen. Pero nun regulamento de funcionamento interno sí que se pode poñer que haberá un, bueno, Incluso incentivaría máis, no caso no, porque Sí. no caso de dous ou tres hermanos, no caso de dous irmáns pagarás un 75%, no caso de tres, iso que sexa. Unha porcentaxe, porque a mellor non me convén poñer a cantidade porque pode variar dun ano para outro, non? As actividades teñen que estar aprobadas no Consello Escolar. O que vos dicía antes, tamén pode haber máis dunha AMPA nun centro educativo? Pode. Non é aconsellable, porque obrigamos as familias a tomar partido por un ou por outro, viran as actividades ou unhas outras. Bueno, Y si hay dos AMPAs y cada uno dirige, por ejemplo, una al comedor y otra a las actividades extraescolares, y yo soy miembro de solo una AMPA, ¿puedo ser miembro de las dos? sí, puedes pagarlo, ¿no? Sí. También. Sí. Es que tienes que pagar las dos. Porque si yo quiero ir a una cosa y a la otra. Si nos hemos apuntado dos para el año que viene, ¿a dónde vas a sacar dos chapas? No, no, por saber. Está diciendo que sí. Que van a hacer la Nosotras en Coruña tuvimos una mujer. Sí. Pero yo hablo como padre, digo, joder, si quiero ir al comedor y quiero hacer actividades, ¿qué hago? De casi 700 ou 800 alumnos, e resulta que hai unha AMPA que dar e hai unha AMPA para nenos con necesidades educativas especiales. Entón, teñen unha cousa moi específica para ese grupo de rapaz. Ou yo son 50. No, pero bueno, necesita unha excepción moi concreta. no caso de Chirigüeu é por discrepancia. Porque como esto vai compactar entre o Consello de Administración de Indites, Aquí casi habría que xuntar colexios para ter unha AMPA para varios colexios, non nos tocan. despois quedan dous nunha AMPA. Pero non están ninguna delas, seguen aí. Esa é unha tendencia que debería empezar a verse. Que non sabía nada, pero debería empezar a verse. O de unir AMPAs a nivel, por exemplo, local e tal, e constituir pues, unha AMPA para Porque non por escándalo, as distintas actividades. non teño moi claro como recaudar fondos fora das cuotas. Ese papel lo estamos facendo agora mesmo, por exemplo, na Coruña vos, aquí en Pontevedra tamén lo facemos nós, un pouco de ser super AMPA para facer ese tipo de xestión, pero debería ser un modelo que fose máis evidente, máis claro para todo o mundo, por zonas, por mundo, por comarca. Oye, tens un centro infantil, tens un instituto, tens non sei que, hai 5 ou 6 persoas en total que están dispostas a gastar o seu tempo e esforzo en organizar cousas, en facer unha programación, en facer que non se une unha única AMPA. Nada, hai que impida legalmente. Bueno, pois seguimos. Todo o que estamos a falar non é que non lo inventemos, vale? Isto, bueno, foi que no manual legislativo tamén. Hai diferentes decretos, o 374/96 que é o de primario, o 324 de secundario, o 7999 que é dos CPIs. Aquí atopa el estamento da información sobre consellos escolares, procedimento de eleccións, o sea, todo está nestes decretos. De acordo? Isto tamén se o vimos, o de designar directamente un representante, poderá ser sustituir, isto é importante, o representante da AMPA no Consello Escolar pódese sustituir en calquera momento, vale? Que tamén hai directores que din que non, vale? O representante da AMPA, hasta que se paguen eleccións, non pode ser sustituído, non é certo. A AMPA pode retirar a representación a persoa que nomeou como representante da AMPA e nomear outra persoa. E pode ir outros, ese por motivos laborais, se sería pasou outro. Non pode. Convocar unha... Ás 2 da tarde Xa, foi convocado. claro, E como invoca? a normativa di que as sesións do Consello Escolar deben se celebrar no horario que conveña a maioría dos membros. E con que alteración? A maioría dos membros Somos, entón cátanos un Consello Escolar ás 2 da tarde, sobre todo nos meses de xullo e setembro, que non están aínda non hai actividades escolares, entón no mes de xuño e xullo poñen os consellos escolares ás 2 da tarde. Non, esa foi extraordinaria de 2 días antes, o sea, día 8, Porque no Consello Escolar, ás 2. unha sesión extraordinaria pódese convocar con 48 horas de antelación, incluso con 24. Pero 2 días antes era festivo. Xa, bueno, pódese convocar incluso un día antes, unha sesión extraordinaria.
do Consello Escolar. Sí. Isto é importante porque moitas veces tamén nos preguntan isto, é que o director dime que non. Pois sí, podes cambiar de... A ver, para isto o representante do Consello Escolar ten que presentar a súa dimisión ao director e despois a xunta directiva nomea a outra persoa, pero non ten que esperarse a renovación parcial para facer a sustitución do representante. Vale? O Consello Escolar, pois xa o vimos, é o órgano colexiado de goberno, participación. A Constitución é obrigatoria entre todos os centros sostidos con fondos públicos e renovase a metade dos membros de cada sector cada 2 anos. Tocaría agora, como xa vos dixen antes, no primeiro trimestre do curso 26-27. No caso, o que preguntabas ti agora, no caso de non poder acudir a unha convocatoria, pode sustituirse o representante da AMPA por outra persoa da xunta directiva? Non, en ningún caso. Son nominativos os cargos, son nominativos. Vale? Pódese, tamén o falamos antes, constituir o Consello Escolar e tomar decisións en a representación de algúns dos sectores. Sí, o Consello Escolar pódese constituir sin representación, pode non haber pais, de feito na maioría dos institutos tampouco hai alumnos, e o Consello Escolar funciona mesmo, porque tampouco se potencia a participación do alumnado. É unha mácula, vale? Porque non hai representación dos alumnos, o sea, convócase eleccións ao Consellos Escolares, pero ninguén lles explica tampouco a importancia de que vayan ao Consello Escolar a defender os seus intereses e os dos seus compañeiros, entón, pois tampouco se animan, porque non se lles enseña a participar aos rapaces, vale? Podese lles enseñar matemáticas, podese lles enseñar lingua, o que queirades, pero a moverse pola vida, competencias básicas e participar non lles enseñan na escola. Porque é moi repetida a cuestión de que a escola vense a aprender materias. Non, a escola ten que educar tamén. É algo que defenden e defenderei toda a vida. Vale? A escola ten que ter tamén un carácter educativo. En primeira instancia educa a familia, por suposto, pero a escola tamén ten que educar. E logo aqueles rapaces que non teñen unha figura educativa no seno da súa familia, abandonámonos. Non lles inculcamos que hai que ser puntuais, que hai que ter respeto polos compañeiros. Eso é educar. Eso tamén se pode facer na escola, Non fai falta ter unha asignatura específica para educar en valores, para educar a unha persoa a vivir na sociedade. Non fai falta. Podes educar igualmente en matemáticas, en educación física, tes que ter cuidado coas túas cousas, tes que guardar a equipación deportiva na bolsa, tes de que duchar, tes de que... Eso tamén é educar. É unha labor importante, pero que tamén teñen unha obriga a escola. Que a min que non me esgriban esa cuestión, porque non me vale. Con que antelación a sesión debo recibir a convocatoria? Non sirve, ainda que moitas veces chámame por teléfono, mira, mañá hai Consello Escolar. Ou mándanme un correo electrónico, se teño suerte, convocatoria de Consello Escolar para tal día. Pois unha antelación mínima dunha semana, vale? A non ser que sexa o que diste un extraordinario porque ten carácter urxente e tal, senón, isto sí que é a normativa, vale? Unha antelación mínima... Non, se lo poden mandar por mail, hoxe en día xa ninguén utiliza o correo... Xa non o digo por esto, de que pode ir ao spam ou que seña, sen ter constancia de que ti estás enterado. Non teñen por que mandar, eles mandan a convocatoria e mandan a documentación que tes que valorar, vale? Xunto especifica coa documentación necesaria para o mellor desenvolvemento da sesión, porque o que vos decía, eu atopei nunha situación destas. Chego a un consello escolar que non era representante dos pais, era representante municipal. Bueno, a aprobación da programación xeral anual, un centro grande, no centro da Coruña, na Plaza de Pontevedra. E a documentación? A documentación está aquí. E non podo mirar toda esta documentación o que nos contara, non? Agora mesmo, a documentación tendrá que mandar con antelación. E onde pone iso? E, hombre, sabes? Pues lo pone. La que leer. Lo pone. Yo necesito la documentación para saber si ahora voy a aprobarla o no aprobarla. Bueno, mujer, vamos a hacer copias. Y los árboles, no sé qué.
De aquella sí es verdad que no se utilizaba tanto el correo electrónico, pero ya se recibían cosas por correo electrónico. Y bueno, desde entonces sí mandaban los documentos que tenían que mandar. Por eso digo que a veces sí que se nos escucha cuando lo que decimos tiene sentido. Y estamos en posesión de la razón, de la verdad. ¿Vale? En el caso de las extraordinarias, lo que decías tú antes, un mínimo de 48 horas. Y si es muy urgente, te pueden convocar incluso el mismo día. El mismo día por teléfono, pues hay que tratar este tema urgentemente. Pues. ¿Es obligatoria la asistencia a las sesiones del consejo escolar? Un caso de profesorado, sí. Porque no es que se les pague por ir a los consejos escolares, que igual no, pero se les compensa en horas. ¿Vale? Entonces, los profesores son los únicos que tienen obligación de estar en las sesiones del consejo escolar. Lo que pasa es que siempre hay una picaresca. Y a mí también me tiene pasado de convocatoria de consejo escolar a las 18 horas. Vienen todos a las 18, consta como que han asistido, y luego se quieren. Ni se sienta. ¿Vale? Algunos, no todos, claro, sin valorar aquel voto. Sin representación, pero muchos sí. ¿Y hasta qué punto es admisible eso? Ahora votar no está. No, la verdad, consta asistencia, pero no. Normalmente en los consejos escolares no se suele votar con mucha frecuencia. Solemos aceptar lo que nos dice el sector del profesorado. No es lo, a ver, no digo que sea la tónica general, pero que es bastante frecuente, sí. Una, porque o no tenemos la documentación necesaria y no la hemos podido ver, con lo cual lo máximo que podemos hacer es abstenernos, ¿vale? Que es una opción. Y dos, porque a lo mejor lo que están hablando no suena chino también. Y dices, bueno, yo no tengo una opinión, la verdad, ahora mismo no tengo una opinión hecha o pensada, reflexionada, como para dar, bueno, que votan la mayoría. Sí, pero bueno, sí. Pero quiero decir, a ver, yo no tengo intención de ser parte, pero... Si preguntas, dices que se haga constar que no se está de acuerdo con la ausencia del profesorado. Y que de ser así... Pero es que no es solo hacer constar, es que se debería poder invalidar esa reunión. Si el profesorado se va cuando tiene la obligación de estar en la sesión, no tiene la obligación de venir y firmar, tiene la obligación de estar en la sesión. Se puede decir, sobre todo si es en los institutos que tienen tutorías, que tienen reunión de algo, que tienen reunión de seminario. Pues que me lo pongan a las 8 de la tarde, me da igual. Sí. No. Yo invalido la sesión. Sí, claro, invalido la sesión. Claro. Es que es lo que deberíamos hacer, tener las narices, lo que os decía antes, llegar al consejo escolar con eso. Aquí estoy yo, con los mismos derechos del director. Secretario A ver, recordar que o secretario ten voz pero non ten voto, ¿vale? Y en caso de empate decide el voto de calidad del presidente, pero también lo decide en una junta directiva. En una junta directiva, cuando se produce empate en el número de votos, decide el voto de calidad del presidente o presidenta siempre, ¿vale? En el consejo escolar también. Están obrigados os membros do Consello Escolar a informar aos seus representados das súas actuacións? Pois sí. Non están suxeitos a mandato imperativo, pero sí deben informar das actuacións e acordos. Que quere dicir isto? É unha contradicción por si mesma, pero, a ver, resulta que eu son o representante da ANFA. Bueno, como teño a documentación todo, e a ANFA, os meus compañeiros saben o que se ten que aprobar no Consello Escolar, levo unha opinión xa, como saben ao do día, votar sobre, non sei, a aprobación da xornada única, que xa non é o caso, pero bueno, por poñer un exemplo. A miña xunta directiva dicende que teño que votar que sí. Despois chego ao Consello Escolar, está me quentando a cabeza, estou escoitando as opinións daqui, da lo, da colá, pois vou cambiar o sentido do meu voto. Non vou votar que sí, vou votar que non. E podo facer. Vale? Ainda que sexa o representante da ANPA, teño a liberdade de votar o que me pareza. Ainda que leve a consigna de que vote esta cuestión, non estou suxeito a mandato imperativo. Si deben informar das actuacións e acordos, informar aos pais, informar ao resto da xunta directiva, e cando digo informar,
pois coa particularidade que vos dixen antes, vale? Informarse dos acordos, pero non pois os temas que tratemos que teñen que ter un deber de confidencialidade, non se poden dar nomes, el planito dixo isto, a profesora de matemáticas planita e tal, e non estivo de acordo en destinar este orzamento a saídas, pois para que pensen que puñetera. Vale, non, ata aí sentidiño común, porque isto como todo, é máis sincero todo se aplicamos o sentido. Competencias do Consello Escolar. No manual sí que non tedes as competencias, porque este manual está feito anterior, porque, como sempre, cada vez que hai un cambio de goberno, pois hai un cambio de lei educativa, vale? Entón, as competencias da LONCE, do Consello Escolar, o Consello Escolar decía, non decía aprobar e evaluar, decía informar sobre os proxectos e as normas aos que se refire, informar sobre a programación xeral anual, coñecer, vale, pero todo era informar ao Consello Escolar, o cal o Consello Escolar quedou completamente baleiro de competencias, vale? O que sería a veces que non vale para nada, pois nesa lei educativa, dende logo, non valía para máis que para estar informados, non decidíamos, vale? Coa LOE, a última lei educativa, o Consello Escolar retoma, aínda como quixéramos, pero bueno, volve a ter casi as mesmas competencias que coa LOE, vale? Entón, o artigo 127 di, a única diferencia con isto que tendes aquí é que ao mellor poñía, isto non sei, na última folla, me parece, como na anterior. Coñecer. Non, aquí xa dice avaliar, non, pois despois desta un novo, estamos facendo outros manuais legislativos actualizados, Entón, agora volve a decir, aprobar as competencias son moitas. Entonces, neste caso, si, por exemplo, o profesorado non vai, pode decidirse non aprobar o programa educativo que temos. A ver, normalmente, cando lles convén, están todos. Vale. Cando se trata de aprobar algo que tal, están todos. Cando se trata, pois, unha cuestión máis nimia, pois, a mellor poden desaparecer. Pero cando lles afecta o funcionamento e tal, suelen estar. Aprobar e avaliar os proxectos e as normas ás que se refire o capítulo tal. Aprobar e avaliar a programación xeral anual. Sin prexuízo das competencias do claustro, claro que é quen a elabora, igualmente que o PES, claro. Coñecer as candidaturas á dirección e os proxectos de dirección presentados polos candidatos. Aquí sí que di coñecer. Antes participamos máis activamente na elección do director, vale? Porque se non unha comisión dentro do propio centro educativo, se avaliaba o proxecto que presentaba a dirección do centro, pero ora esa comisión está máis representada por técnicos específicos da propia consellería. Teñen maior presencia, entón, bueno, pues sí que hai representación de consello escolar, pero que pode non ser un pai, vale? E a posteriori a AMPA pode coñecer estes proxectos de dirección? Pois nunca coñecín que non se lles facilitase a AMPA esos proxectos. Sempre, ademais, as direccións que se presentan sempre lles compensa ter do seu lado o sector de nais e pais, vale? Coñecer as candidaturas á dirección. Bueno, participar na elección de director ou directora nos termos que a presenta lei establece. Ser informado ao nomeamento e cesamento dos demais membros do equipo directivo, todo isto no Consello Escolar, vale? O que aínda podemos facer é revogar o nomeamento do director. Aínda pode facer o Consello Escolar, que antes non podía, vale? Aquí xa volvemos a poder ter esa competencia sempre e cando sexa adoptado o acordo por maioría de los dous membros. Vale? Non é tampouco moi habitual, pero, bueno, poderíase facer. Decidir sobre a admisión do alumnado con sujeción ao establecido desta lei e disposicións que desenvolvan.
Isto, evidentemente, bueno, pues ahora que se abre o prazo se vai abrir o prazo de admisión nos centros públicos do alumnado, isto faise cando existen máis solicitudes que plazas, vale? O centro escolar ten que baremar, ten que otorgar as puntuacións correspondentes, tendo en conta, pois, como se otorgan esos puntos, non? Pois por ter máis matriculados no centro, por cercanía do domicilio, por cercanía do lugar de traballo, pola letra nesta que se sortea a letra ou número cando se fai a adxudicación de plazas. E se aínda así non entran todos os nenos que solicitaron plaza nese centro, evidentemente ponse en marcha a comisión de escolarización, vale? As comisións de escolarización constitúense con representantes do profesorado, das direccións dos centros, dos sindicatos e das federacións de ambas. E aí barémanse todas esas solicitudes que non foron admitidas nos centros que se puñen, porque a mellor non hai plaza nos 3 primeiros centros que solicitaron. Bueno, iso pasaba máis antes, agora a natalidade baixou un pouquinho. Pero non queda ningún alumno sin escolarizar, evidentemente, pero a mellor non está nin no centro que dixeron en primeira instancia, nin no segundo, nin no terceiro. Vale? Eso decide a Comisión de Escolarización. Despois o Consello Escolar se fixo o seu e manda toda esa documentación ás xefaturas territoriais que convoca a Comisión de Escolarización en outubro. Outra das competencias é impulsar a adopción e seguimento de medidas educativas que fomenten o recoñecemento e protección dos dereitos da infancia. Propor medidas e iniciativas que favorezan os estilos de vida saudable, a convivencia no centro, a igualdade de mulleres e homes, a non discriminación, a prevención do acoso escolar e da violencia de xénero e a resolución pacífica de conflitos en todos os ámbitos da vida persoal, familiar e social. Aquí tiñamos outra pregunta que era que accións podería emprender unha AMPA para participar na convivencia da comunidade. A ver, isto é un tema, como decíamos antes, bueno, pues que debe de ser mirado con suficientes capacidade de empatía, comprensión e incluso investigación, vale? O que sí é verdade que xa existe no centro educativo os medios, bueno, existen, ou deberían de funcionar os medios que se poñen a disposición. É verdade que hai un buzón, non sei se en todos os centros, o buzón naranxa, que sí é verdade que o alumnado nos participa, incluso as propias AMPAs, que non serve de moito, vale? Porque primeiro porque están situados nun punto que é visible por todos os alumnos, porque suele estar nun pasillo ou tal, que a confidencialidade de quen bota ali un papeliño para facer unha denuncia é pouco, non a intimidade non é axeitada. Pero, bueno, o centro ten que propiciar medidas, bueno, pois hai centros que se buscan a vida con isto de compañeiro, que a mellor un alumno un pouquinho máis maior, o que os máis pequenos sí que teñen máis seguridade se se dirixen a esa persoa, a esa personiña que teñen como referencia. Pero, bueno, animar as familias que estean vixiantes, aos centros educativos o mesmo, e que se é necesario activar o procedemento de activación do observatorio de convivencia que se pague, sin que temble o pulso. E ter, ademais, sempre en conta tamén que o traballo ao mellor ten que ser en dúas direccións. Coa familia, por suposto, convocar as familias, pero a familia do acosado e a familia do acosador. Porque ás veces hai un trasfondo detrás tamén que non hai solamente unha vítima, igual hai varias. Vale? Pero o centro educativo ten que ter os mecanismos para poñerlle remedio a isto. Senón, pois o que decimos sempre, que estamos cansados de reclamar as administracións educativas. Un centro educativo ten que existir máis perfis que un mestre, que un profesor. Debería existir ao menos un psicólogo ou un educadora social, vale? Que sirva para que estea para resolver ese tipo de cuestións, que poda traballar co alumnado e coas familias. Na procura de facer a mellora da convivencia, porque é unha parte importante, é algo do que non estamos de todo preparados cos mecanismos que temos. Non estamos para atender o alumnado con necesidades educativas especiais. Neste punto pásanos un pouco o mesmo. Maior preparación do profesorado, dende logo é imprescindible tamén. É unha das carreiras universitarias que menos exixencia pode ter, a diferencia
de outros países. Despois falamos dos países nórdicos, do sistema educativo de Finlandia, de Noruega, que é moi diferente. Ali para acceder á profesión educativa tens que ter un 9,5, un 10 de nota media nos procesos de selección. É o propio centro directivo quen decide as leis educativas e quen decide se te contrata como profesor ainda que dependas da administración educativa, dependendo dos teus valores, da tua capacidade. E a formación do profesorado, que cada vez se forman máis, sí, pero claro, todas estas cuestións se nos van un pouco das mans. Entón, pedir formar parte dese observatorio de convivencia, desa comisión de convivencia, téñenos que informar no Consello Escolar dos casos que se son detectables sobre acoso e demais, e ante isto, confidencialidade, pero en reunións coa dirección, coa comisión, pedir que se poñan en marcha os mecanismos, e que non teña que ser sempre o acosado quen ten que abandonar o centro educativo. Porque ás veces as familias a única solución que lle ven despois os moniños nin oio, nin falo, nin vexo. Pois a única saída que teñen é cambiar ao neno ou a nena de centro educativo. Isto é algo que despois arrastrase toda a vida. Vale. Creo que queda contestada a pregunta da compañera que me mandou Antón. Volvendo tamén á capacidade de adopción das AMPAs, bueno, pois non somos organizadoras de actividades extraescolares simplemente, creo que xa quedou, bueno, pois temos maioritariamente un carácter reivindicativo e que temos que seguirlo a conservar, vale? Propor medidas que favorezcan, bueno, isto xa está, os estilos de vida saludables, todos xa sabedes que está agora lo de consumir produtos de proximidade. Non sei se, como decía Rogelio, presidente de Pontevedra, no grupo non sabemos se os ovos que provocaron a salmonelose se eran de lonxe ou eran de proximidade. Pero eu pensei que ahora non se podía usar huevo. Non, eu creo que era huevina, pero bueno, tendría que ser huevina, pero vais a ver. Coñecer as condutas contrarias, isto hai no que comunicar o Consello Escolar, evidentemente. Coñecer as condutas contrarias á convivencia e a aplicación das medidas educativas da mediación e correctoras velando porque se asusten a normativa vixente. Cando as medidas correctoras adaptadas polo director correspondan a condutas do alumnado que presidir que gravemente a convivencia do centro, bueno, que tamén algunhas veces. O Consello Escolar, en instancia de pais nais, ou no seu caso do alumnado, poderá revisar a decisión adoptada e propor no seu caso as medidas oportunas. A ver, solamente agora as medidas disciplinarias podeas aplicar o tutor directamente, vale? Non ten por que ser o Consello Escolar quen aplique as medidas disciplinarias. O tutor pode decidir que fulanito de tal portouse mal e vai estar 3 días sin ter recreo. Ou non vai poder ir a unha actividade extraescolar ou imos facer unha saída ao museo e non vai ir. Vale? Eso pode decidir o director, pode decidir o tutor. Outra cousa é cando a conduta é gravemente perjudicial. O que se entende por conduta gravemente perjudicial para a convivencia. Entón, sí, hai que nombrar a unha persoa, un instructor, que se vai encargar de facer as entrevistas, bueno, pues, aos implicados, neste caso, e lembrade que se a conduta perjudicial, que isto a moitos directores tampouco non o saben, se produce fora das instalacións do centro, o Consello Escolar tamén ten competencias para sancionar. Vale? E ás veces hai rapaces dun instituto que quedan con outros rapaces de outro instituto no parque para darse de pinos, vale? Entón, os centros saben que se produciu esta cousa, cada centro que poda notar teñen capacidade para aplicar medidas sancionadoras, tanto no seu instituto como no outro. Isto agora reforzase moito co tema das redes sociais. Agora xa hai Sí. unha normativa que implica que o acoso É que o en redes acoso, sociais. antes era un entre acoso alumnos, visible, entón, pero agora coas redes sociais. Eso tamén Hai que está dentro do entender a familia que hai que denunciar, sempre. Hai que denunciar, hai que poñer un coñecemento do centro. E hai que traballar, bueno, pues desafortunadamente, seguramente, con expertos en saúde mental que bueno, pues, ponen medidas. Pero, repito, que nos centros educativos debería de haber outros perfis, non solamente os dos profesores que se dedican a impartir materias. Seguimos petando na porta, vale? Que as cousas consíguense cando pasa
Non, cousas ou un certo tempo, porque... O se le pone por escrito, es el de la mesa, ¿no? Claro. Esto, bueno, estaba dicindo que se nombra un inspector, escoitanse as partes e despois se lle pon unha sanción, pues sancións máximas, que pode ser expulsión por un mes. Bueno, a familia, evidentemente, pode facer unha alegación dicindo que non está de acordo con esa sanción. Entón, bueno, pues as medidas paralízanse hasta que se lle dá razón ou non ao alumnado ou á familia ou sigue adiante a medida sancionadora. Promover progresivamente a renovación das instalacións e equipo para a mellora da calidade, bueno, fixar as directrices para a colaboración de fins educativos e culturais coas administracións locais e con outros centros, entidades ou organismos. Bueno, pois estas son as competencias do Consello Escolar. Ainda hai máis. Analizar a valorar o funcionamento xeral do centro, do rendimento escolar, resultado das evaluacións. Isto non quere dicir que nos digan, bueno, pois suspenderon durante un organito de tal clase. Non, pero eso non fai falta que nos digas. Pero que teñan dereito a saber os resultados das avaliacións, sí. Entón, sí que podes decir, en cuarto A suspenderon os exames, o sea, promocionan 10 de 25 ou 3. Vale. A coñecer ese tipo de datos, sí, para que me poda facer unha idea, a ver, o que decimos sempre, non? Ao mellor te lo teñes que hacer mirar. Agora, desde hai 2 anos, hai unha avaliación de diagnóstico que se chama, Sí. que mandan un informe aos centros. Entón, ese informe tamén ten que pasar polo Consello Escolar e, por tanto, aí se debería ver se hai cousas que se deben Cal é o nivel informar. educativo do centro? Cantos promocionan? Cantos necesitan adaptacións curriculares? E se se está facendo. E se están facendo, sobre todo se están facendo as adaptacións curriculares. Aprobar o proxecto do orzamento do centro tamén. E calquera outra que lle sean atribuídas pola administración educativa. Por exemplo, a administración educativa atribúyenos a decisión de otorgar un punto a hora de seleccionar a plaza para o alumnado. Bueno, pues o centro educativo pode otorgar un punto. A maioría dos centros o que fan é otorgar ese punto a todos por estar simplemente solicitando plaza nun centro público, vale? Pero que pode ser por outra causa ou razón, Pero, bueno, a maioría dos centros otorgan ese punto en razón por premiar por estudiar na escola pública. O sea, que todos os alumnos teñen ese punto. Todo isto que se fala no Consello Escolar se relata en algún sitio que se poda ter acceso. O Consello Escolar, o secretario do Consello Escolar é quen fai a acta. Esa acta léese para aprobarse na seguinte sesión. Ti podes ter acceso á acta, eles din que non, e tampouco está en ningún sitio. Ni como AMPA ni como MAE. Podes ter, que poden facer un certificado que dices, quero saber que se aprobou, o sea, que o que se aprobou no punto 3 conste por escrito. Entón, o secretario do Consello Escolar certifica que no punto 3 onde se tratou tal cousa, aprobouse facer unha saída e os cartos serán tal, vale, pero a acta en xeral... Tanto como nai como membro da AMPA, o sea... Sí, non. A acta como tal non se va a facilitar. Ainda que, repito, hai centros que incluso quitando os datos particulares persoais, publican. Pero hai che de todo na viña do señor. Protección, queda todo claro sobre as actividades extraescolares, sobre o Consello Escolar, todo clarito, medianamente claro, moi ben, aplicar os sodes. Protección de datos, ímolo pasar así un poquinho tamén por riba, que supoño que este xa está superado. Antes había, bueno, por decirlo vulgarmente, ajogonámonos todos, cando saiu a lei de protección de datos. Saíron empresas como Semas, por todas as AMPAs, cobraban 30, 50 euros mensuais para facerche todo o traballo relacionado coa protección de datos. E despois, bueno, pois a Agencia Española de Protección de Datos dixo que xa non era necesario que se lle enviase os arquivos do tratamento de datos
é que o que tiña que facerse, todos estes ficheiros, os datos de carácter personal, os tratamentos, tiña que ser a propia organización que nos fixera e que nos custodie. Vale? Hai que terlos aí por si en algún momento, evidentemente, a xencia nos pide que pode facelo, responsabilidade ou o que sexa. Que son datos de carácter personal, calquera información relacionada con persoas físicas identificadas ou identificables. No caso das persoas xurídicas, que somos nós, os datos da AMPA como entidade non son de carácter persoal. O CIF, o mail e o teléfono. Sempre cando exista un teléfono propio da AMPA. O teléfono da AMPA. O teléfono dos membros da xunta directiva non se facilita. Son datos protegidos, vale? Os vosos teléfonos móviles, a non ser que queirades, evidentemente, queirades que vos chamen por Cristo por aí, están disponibles mañá, o que sería razoable tamén é que aparte dun portátil tivérades un teléfono propio da AMPA, vale? Que apaguedes, sabes que existe unha lei, vale? De conexión digital, vale? Entón, sempre cando eu non aplico, sinceramente. É quen preside a miña federación tampouco. Non sei quen preside a túa. Non son de carácter persoal, vale? No caso da xunta directiva dunha AMPA, non son datos persoais nem de cededores de protección, os nomes, apelidos, porque eso consta nun registro de asociación, vale? Un registro público. Cos outros datos da xunta directiva, o enderezo postal, electrónico, teléfono, non son protegidos e son da AMPA, pero sí os persoais. Entón, enderezo electrónico, por eso nós nunca mandamos documentación nin cousa que se lle pareza a un correo persoal, a un correo particular. Exiximos que se nos facilite sempre o correo institucional da propia AMPA. E os teléfonos sí que non temos máis remedio que ter os teléfonos móviles porque aínda segue a haber moi poucas AMPAs que teñen un teléfono específico da AMPA. Entón, sí, son a maioría persoais. Nos non facilitamos nunca estes datos a terceiros, vale? Soamente aos que ten un consentimiento por escrito de que se pode facilitar. Compañías aseguradoras, entidade bancaria, o que sexa, pero bueno, sempre facendo constar no documento que se ceden expresamente para chamalos por si pasa algo nas actividades, para tratar con eles por ese tipo de cousas, pero se non, por exemplo, chámanos a prensa un día e outro tamén. Mira, me podes facilitar o teléfono de alguén da AMPA? Outro medallo, porque queren facer cargo, surgiu, agora con isto da intoxicación, por exemplo. Non facilitamos os teléfonos, vale? O que si podemos facer xa, si teño ganas, teño ganas. Bueno, poñerme en contacto con esa persoa e preguntarlle se acepta falar, pero non lle facilito ao periodista tampouco o teléfono. É a persoa da AMPA que chama a ese periodista se quere. Eu aí non intervenho, vale? Non se facilita nunca nin os correos electrónicos nin os teléfonos que sexan de carácter persoal. Que entendemos por ficheiro? Vamos a eso. Todo conxunto organizado de datos, calquera que fose a forma ou modalidade de creación, afecta a ficheiros en formato físico, electrónico ou calquera outro tipo de soporte. O que sí convén é que, bueno, tedes uns arquivos organizados de datos de protección alta, de protección media, baja, tal. A lei di que, aparte de terlos nese ordenador que todos tedes na casa, no local da AMPA, está na nube, que teñades unha copia de todo iso noutro espacio, noutro lugar, vale? Pois eso sí que pode estar na casa de algúns e despois se lle dá outro tal, porque si, por exemplo, ocurre que non sería a primeira vez que entran a roubar, nos levan ese portátil ou a información que temos no ordenador ou hai un incendio ou unha fuga de auga e fastídiase, a Agencia Española de Protección de Datos vai dar igual, non vale. Que digamos que houve un incendio e que non dispomos deses ficheiros, porque hai a obriga de facer unha copia e tela noutro lugar que non estea a primeira, vale? Unha pregunta. Los datos personales, sobre todo los socios de AMPA, al año siguiente,
tiene que renovar. Hay que renovar la autorización. Quien no se haga socio no es de la de año. Entonces, los datos de los años anteriores, ¿cuánto? Se anulan. No tienes por qué guardar el libro de socios de un año para otro. Es lo único Pero hay que que destruirlo. hasta con que. Pero Pero vamos, que tampoco pasa nada porque los conserves, por si en algún momento se te pregunta quiénes eran socios en tal momento, en tal otro, porque siempre puede haber alguno. Son datos que están protegidos o son sensibles. Sí. Tenemos que deshacernos de ellos, digamos. No hace falta contratar una empresa para que se deshaga de esos datos. No, digo, si tenemos que asegurarnos de que no existen Sí, copias de eso. Sí, si ya no son socios, si ya no son socios, es mejor que os deshagáis de esos datos. Claro, porque si yo no soy socia de una ¿Por qué asociación, figuro? ¿Y por qué figuro? Porque tienen mis datos, Sí. claro. Sí, y si se vuelven a hacer socios, vuelves a recabar esos datos. Sí. Con el consentimiento autorizado otra vez y que esos datos van a ser pedidos a la empresa de comedor. ¿Hay alguna ley que me diga que yo tengo que deshacerme de esos datos y asegurarme? Yo no lo sé. Me guío a veces por el sentido común. No sé si Antón. Creo que hay algo implícito. En el sentido contrario, a lei di que non necesitas pedir permiso para ter os datos persoais dos socios, os datos necesarios, é dicir, un nome ou Sí. unha maneira de contacto, porque está implícito na condición de socio. Por tanto, Son datos Sí. necesarios. son datos necesarios. Por tanto, se xa non é socio, non tes legitimidade para Para ter seguir ti datos teniendo. persoais de outra persoa. Sí. Por tanto, desfaite deles. A Pero veces. mejor sería deshacerse de Eso. cualquier dato de antiguos socios porque Sí. ya no procede. Lo ya mismo no- que de algunos que usaron el comedor y a lo mejor tenían una alergia alimentaria y que os consta, pues eso si ya no va al servicio de comedor, porque como yo ya no están no cole, pues también deshaceros todos, hay unas máquinas de esas de deshacer los papelitos. Eso, que en las películas después se ordenan É otra vez. certo que é incómodo no caso dos socios, porque como pasan de un ano para outro, a maior parte pasan de un ano para o seguinte. Sí. Entonces, no segundo ano, que tes os datos ou queres pasar os datos do primeiro para o segundo, si esa persoa aboga a cota, se está dando autorización outra vez para ter eses datos. Eso, en o mesmo documento entonces a crucecilla non é correspondiente e o que non este, eliminas a fila e xa está. Esos datos son de carácter curso escolar o año. Sí, pero non é necesario que refagas 100% con estas condicións. É dicir, si o novo ano se renova a membresía, digamos, del socio, pois está, conservas os datos, non hai ningún problema. Ainda que cada vez que máis habitual que as ambas o que apague o típico formulario para escribirse todos os anos e punto. Entonces, ti simplemente pones os datos do último año, dos anteriores, fora, porque a xente cambiou de teléfono, de conta de correo, ou de persoa de contacto, ou de... Y la duda era simplemente si legalmente hay alguna obligación de deshacerse Sí, de sí. datos personales. Sí que hai. Claro. En ese sentido, No hai por que conservar datos que ya non se utilizan. obliga porque non tes legitimidade para Pero tener. si yo imprimo la lista de socios con teléfonos, emails y tal, y eso va a estar en el local de AMPA, Eso hai que desfacerlo. Eso é un arquivo de datos persoas que hai que hay que... eliminar. O sea, esa información ya no hace falta. Para el AMPA, para No. menos, no hace falta. No hace falta. Y hace falta. Exacto. Vale. Y los datos igual llevan números de cuenta también. Eso no es. Hai outro detalle, por exemplo, para as votacións de asamblea, por entrar a asamblea, ás veces se pide que se publique a lista de socios, porque a xente non ten claro quen pode votar, quen non pode votar, se pode votar a nai, se pode votar o pai, os dous. O simplemente alguien necesita saber cuánto es un 10%. Claro, o sea, ou alguén quere presentar unha candidatura alternativa e quere poder dirixirse aos socios e, por tanto, quere saber quen son e ter acceso a eso e tal. Como facemos para publicar a lista de socios? Para que un socio poida saber se está ou non está pensado. Pois igual que nas eleccións xerais. É dicir, ti podes facelo ou ben publicando os nomes, o que é pouco discreto, ou podes optar por facelo con DNI. Publicate unha lista de DNI Co cal non sabe ninguén quen, e punto. Localiza o seu Pero DNI, xa sabe. que isto para facelo ben incluso debería que lle pedir permiso a esa persona para facer público o seu nome, porque pode pertencer a miña intimidade se pago non a cota do socio. É que, non, é que hai casos, Claro, por exemplo, en casos de separación, moi fino. en casos de separación, divorcio, tal, que quen paga a cota de socio, sabes de quen? E se nos reclama
veces pasa iso, ambas que se ven reclamadas de que pois a Corte da Sociedade tiña que pagar a outra parte en unas cosas, pero a mí que me dices, Claro, es ¿qué me meto yo aquí? yo no me puedo meter en esto. Mataros vosotros, es lo mismo, sabéis de sobra que en caso de padres separados que tengan la custodia, o sea, que no se le haya retirado la patria potestad a ninguno de ellos, los dos tienen derecho a recibir la información, ¿vale? Y los dos, Pague un e outro... a ti te da igual quién pague, ¿vale? Pero la información, si os pide información sobre las actividades extraescolares, sobre cualquier cosa, lo mismo que el centro educativo tiene que facilitar esa información por partida doble. O sea, tienen acceso los dos a esos datos. ¿Cómo sabemos nosotros que le han quitado la patria potestad? Porque, A ver, tiene que, en el cole tiene que presentar una copia del el convenio cole sí, pero regulador. el AMPA, Vale, si no nos presenta el convenio regulador, que tampoco pasaría nada, lo que sí le tenéis que decir es que entonces necesitáis un certificado notarial que le cuesta 30 pavos, como mucho, ¿vale? En el que indique que la patria potestad está otorgada a los dos progenitores. No vamos a leer el convenio regulador. No, a custodia. eso nos lo tiene que Sí, facilitar o los si tienen padres. custodia compartida. A No, custodia. y si tienen retirada alguno la patria. Bueno, si tiene la patria potestad, Claro, no hay nada que decir, yo como ¿no? lo sé. Pero, Si no me lo indica, ¿qué más ven a custodia? la custodia ¿Eso nos compartida. lo indican los padres o nos lo puede indicar la dirección del centro? La dirección no tiene que facilitar a vosotros ningún dato. Nada, nada. En absoluto. Y en este tema, Además están muy avisados, ¿eh? No, no os va a facilitar ningún dato. No lo pueden hacer, además. No os pueden decir ni nada. Perdón. No, yo le dije que en todo caso el padre o madre que tenga la representación de sus hijos ya va a ser el interesado, le va a querer decir, no le des mi ex marido, no, ya lo que si no tiene una patria potestad, ya te lo va a decir, te va a decir, no, él no lo va a poder tener nunca. Pero tú no te puedes fiar de eso. No, te lo tiene que demostrar. Claro, hay que demostrar. Claro, pero me refiero que esa persona va a ser el interesado, Claro. porque lógicamente... Y después cuestiones de ese tipo, mira, quien paga la cuota, que se maten entre los dos. Sí, pero despois hai outro caso que sería dúas persoas que teñen fillos de exparellas que se xuntan, aí que se paga unha cuota ou dúas. Ahí el que se junta no tiene... Porque conviven na mesma vivenda, pero Sí. teñen fillos Con con libro de familia patrimonios diferentes. Serían dos familias diferentes. Por libro de familia. Porque si dos niños tienen un padre biológico o una madre biológica, son esos los que tienen derecho sobre esos dos niños. Y el padre y madre biológica de los otros dos son otra. Eles defenden unha Sí, unidade pueden familiar. defender o que queiran. Pero a hora de votar no Consello Escolar, quen vai votar é o pai ou a nai biológica. Non vai a ser a parella ou o parello da persoa correspondiente, vale? E quen ten decisión sobre as situacións académicas, quen vai a ir a falar co tutor ou tutora, é o pai nai biológica, non a parella do pai ou a parella da nai. De acordo? Ese é un dereito indiscutible, que podemos utilizar como arma, pero non a costa da AMPA, vale? Que un e outro que arreglen as súas cuitas. Se confío común, evidentemente, sí, pero os outros non é unha solución, tamén hai a vos que son os que se ocupan dos seus nietos a todos os efectos, son os que leen os netos, son os que pagan facilidades de transparencia. Claro, é como a cuota, que ao final non sabe se deben de pagar unha cuota, dúas cuotas... Regulamento de funcionamento interno, sometedio a aprobación de asamblea. Como se fai? Pois así. É unha cuestión para nós estatutal. Se non se di nada, entón son os dous pais, os proxenitores que teñan en custodia. Que os estatutos decidimos que se fai por unidades familiares e non nos metemos en outras cosas. Que consideramos unidade familiar? Pois que convivan no mesmo domicilio, por exemplo. Que nos traen un certificado do padrón, como conviven no mesmo domicilio. Pero ten en conta isto, a hora de votar no Consello Escolar, se quere votar a parella do correspondiente, non pode votar. Admitiríase soamente o voto familiar, o que temos aprobado. Entonces aí... Pero a efectos legais contabilízase o pai e nai un biológico. Ainda que non vai, pero é ese. Tratamiento de datos, procedimento de recollida e publicación de información que conteña datos de personal, así como a gestión deses datos.
Por exemplo, o listado de socios, listados parciais, profesión, nacionalidade, o listado do alumnado que vai ás actividades, comedores, estos son datos que soemos recabar as AMPAs, vale? Estamos de acordo en que a maioría dos datos que recabamos son únicos, non? O responsable do fichero é quen toma a decisión de que carácter ten ese fichero, que carácter son, quen é o titular, o responsable, pode ser unha persoa física ou xurídica. No noso caso, a propia AMPA. Eso non significa que, como vos decía AMPA, como vos decía antes, a AMPA non poda nomear un responsable e un delegado que se encarguen especificamente de, bueno, pues de recabar eses datos, de facer os documentos necesarios para a cesión de datos, cesión de imaxe, bueno, pues, así mesmo información de como se pode retratar un por escrito para non seguir cedendo eses datos, por iso é a persoa que deben dirixir esa solicitude por escrito, vale? No caso das AMPAs pode haber dúas persoas que en principio están Sí. enfocadas a iso, que é o Sí. secretario por unha parte en canto a socios, e logo o que sea responsable de coordinar a actividades escolar. O Sí, ideal é porque que son os se que máis reúna datos esa manexan. figura do delegado de datos nunha única caso, que poida recibir ou comunicar o que sea necesario. O tratamento dos datos de carácter persoal requiere consentimiento inequívoco do afectado. Cando recabedes os datos, cando mandetes esos papeliños de consentimiento, de cesión de datos e tal, procurade que o asinen sempre pai e nai. Non só podemos así sempre na federación, vale? Porque moitas veces andase asinado e asino a nai. Volvendo un pouco a iso, e se son pais separados, se un está de acordo en poder a imaxe e o outro sí, para eso ten que estar de acordo os dous, vale? Se non están de acordo os dous, non se pode facer imaxes Pero si non sabes cando están separados ou non. Non, por eso digo que carácter xenérico que tiene papá e mamá. Vale, así estamos xa. Pero se eu recibo, por exemplo, teño un formulario, souben o nome da nai, o teléfono da nai, o nome da nai, Un formulario. Pero non sei se ten pai. Non sei, creo que non non dire que tengo- non puxeron nada, Claro. non. Ah, xa, É todo- declaración, Claro, que tes unha asignatura dun dos pais. Sí, Eso xa é a declaración dunha persoa responsable. Non tes por que, pedir o segundo. claro, non tes por que saber ti si cal é a religión. Ou preguntar, mira, está separada, que se pasou, por que non sai? No, non podes preguntar, pero por eso digo que nós curamos en saúde e pedimos a asignatura dos dous. Que non hai pai, bueno, pues evidentemente asinamos só Pero a igual está nai. embarcado. ¿Eh? Está embarcado. Claro, asina solamente a nai, váleme. Pero prefiero que me lo que o asinen as. No, pero además, esa firma ya supone una declaración jurada. Quiero decir, a mí ahora, mi mujer decide que sí que firma porque quiero tal, y yo digo que no quiero que las fotos hagan, el problema lo tengo yo con mi mujer, o mi exmujer, o mi expareja. Es la que está firmando algo sin mi consentimiento sobre mi hijo. Solo, porque a Lampa se le ocurre publicar esas imágenes en una red social o en la web del colegio. Pero tiene consentimiento de la madre. Pero no lo tiene del padre. Porque tú ya se Pero entonces lo que digo, la persona que ha firmado una declaración jurada, no le des vueltas. Pedirle la firma de los nosotros firmamos los dos, pero bueno. Claro, pedir la firma de los dos. Porque además en el caso de padres separados es obligatorio, ¿eh? Sí, sí. Es obligatorio tener la firma de los dos. Entonces Pero ya al final lo que vale para uno vale para otro. No vamos a poner no formulario, está separado. No, sinatura do pai, sinatura da nai. Sinatura dos dos. Parental. No, sinatura dos progenitores. Progenitor 1, progenitor 2. Cuidado. Igual son dos papás ou dúas dañas. Agora hai que cambiar mi fillo. Non está firmado, eso xa é responsabilidade dos pais que non firmaron. Bueno, non dá, xa veremos. Digo poñer no cuestionario, indicar por que non se firma. Non te lo han de decir, pero bueno. No, é un proceso. Suponte que sí, pero claro, tú imagínate que se estudian. Bueno, Es que es como el caso de alguien que tenga un tutor en lugar de tener padre y madre. El tema está en que se supone que está firmando la persona que tiene que firmar. Nosotros no pedimos un libro de familia, ni pedimos. sí. Supónse que é titor legal. Claro. Claro. E se non moi, Pero no somos a obligar de... Bueno, ni a obligar ni no. saber nada, ¿eh? Non, se ao final decimos, vamos a facelo así, malo será. Hombre, non sei, o único en ese Claro, tipo de pero- casos, a nivel individual, Claro, pero- solicitar certificado.
Eso podes facer ou non? Sería un certificado A ver, porque de alguno, no, tampouco podes facelo. A ver, estamos un pouco atados a termos que fiar da boa fe. Da boa fe dos pais, das mais e tal, pero bueno, a veces hai moi mala baba por parte de algún ou de alguna, pues, pode ser. O otra opción para no pertenecer a mis manos, en caso de que haya falta de un progenitor, no se considerará como negativa la cesión de imágenes o algo por el estilo. Si no se firman Si no se firman los algo dos, que tenga una se considera negativa. Reglamento Claro, que se non parental. Entonces no justifica. Voy allí, Entonces si no me interesa, justifica. voy allí y Mira, te lo digo. Mira, aquí me ponen dos progenitores, yo soy monoparental y tengo aquí la justificación. Perfecto, ya está, para adelante. También en el formulario de cesión de datos, o si es en físico, se puede poner familia monoparental, 2 progenitores. Yo qué sé. La vida. Claro, ya no te firman a veces. ¿Verdad? Y tienes que pedir. Pues la responsabilidad es de los papás y las mamás. El papel lo lleva a casa. En cuanto le diga que no va a dar continuidad, que no tenga firmado eso, verás cómo corre. Sí. 8 documentos Word y una anterior. Ya no se pone nadie ni el- A ver, el tratamiento de los datos tiene que tener el consentimiento inequívoco del afectado, ¿vale? El afectado tiene que saber para qué se van a utilizar sus datos. Si se va a dar a una entidad bancaria, mis datos, si se va a dar a una compañía de seguros, si se va o se van a ser utilizados para poner en la web. Entonces, sí que podéis poner, estos datos podrán ser facilitados a terceros en los siguientes casos. Compañía de seguros, empresa de comedor, ya para que firmen una vez y no tengan que estar firmando de cada vez. En el caso de los menores de 14, pueden dar su consentimiento ellos en cuanto a la imagen, ya me dirás por qué, pero bueno, y debe ser expreso. Nivel de seguridad básico, todos los datos de carácter personal, medio, esto esperemos que no se ve, ficheros, legislaciones penales o administrativas, lo que Hacienda, algo que defina la personalidad de los ciudadanos. Hombre, lo que no vamos a pedir, por ejemplo, es la profesión. No nos interesa, no es un... Procurad siempre recoger los menos datos posibles, ¿vale? Solo los absolutamente necesarios. Y ya estos de afiliación sindical, religión, origen social. Hombre, los de salud sí que podemos tener a lo mejor algún dato de algún tipo de alergia, de algún tipo de diagnóstico, bueno, pues de TDAH, autismo, este tipo de cosas. No sé si los tenéis, eso ya son de, bueno, aquí dicen las sanciones no son pequeñitas, ¿vale? En caso de que alguien nos denuncie a la Agencia Española de Protección de Datos, que no eso, pero se puede ocurrir, ¿vale? Entonces nos podemos enfrentar a sanciones considerables. ¿Cuál es nuestra obligación en cuanto a la protección de datos? Informar a los afectados, pedir su consentimiento, no pedir más datos de los necesarios, lo decimos, atención a los derechos que tienen como personas físicas. Daros cuenta que la ley de protección de datos está hecha para proteger al ciudadano, no para complicarle la vida, para proteger los derechos de lo individual y de las personas. ¿Vale? Debe de guardar secreto, eso está claro, ¿no? Pues no debe de estar de tanto, porque a nosotros cada vez nos piden más un modelo de deber de confidencialidad. Y esto es porque a veces los de las juntas, miembros de las juntas directivas, luego largan. Utilizo un lenguaje un poco básico. Quiero decir, comentan lo que se ha hablado en la junta directiva, de manera que es del dominio público, pues que ¿dónde está el deber de confidencialidad? Entonces llegan al extremo de hacer firmar a sus compañeros un documento. ¿Vale? Adopción de medidas de seguridad, lo que os hablaba antes, una copia en algún otro lado, otro lugar. Esto lo preguntábamos antes. ¿Puede el centro educativo facilitar ya los datos personales do alumnado? No. A no ser que las familias le autoricen al centro a facilitar esos datos. Pero el centro ya no le va a preguntar a las familias si puede facilitar esos datos, porque ya te digo que por la parte de la Consellería no quieren terminantemente pedir. Aquí viene ¿qué hacer en los casos de pais en situación de separación o divorcio? Código Civil. En la patria potestad compartida poden acceder aos datos os dous proxenitores. No caso de que se alegue por algún deles a falta de patria potestade do outro, deberase acreditar na mesma coa copia de sentencia judicial na que se determine esta situación.
Isto poden non facer os centros educativos, pero as AMPAs pódese nos negar esa particularidade, porque non queren que sea de dominio, bueno, porque non queren facilitar. Entón, bueno, pois sí que temos a baza de dicirlle, pois vas ter a información sempre e cando se non é a... que hai AMPAs que as teñen, nós como federación tamén temos algunha sentencia judicial. Pero bueno, ao mellor tampouco nos interesa coñecer os... non me interesa en absoluto coñecer os recovecos de cando está con un, cando está con outro, pero sí que, bueno, pues unha notaría poden facer un certificado que acredite que estás en posesión de patria postal, simplemente, vale? Simplemente con esa cuestión. Bueno, pois sabedes que os correos electrónicos deben levar tamén un pé de firma na que se diga que eses datos bueno, pues van ser utilizados e que o correo electrónico vai dirixido ao seu destinatario e que pode bueno, pues facer calquera reclamación e tal, a AMPA tal, etcétera, etcétera. Esto é lo mismo. Bueno, pois isto xa non, porque isto é a Federación da Coruña, co cal ata aquí chegamos. Alguna pregunta, cuestión, que vos quede no hipotálamo? También tenéis la ley Santa Nacional para los mensajes. Sí. As AMPAs son asociación e familia. Vale. Que yo en el último curso de formación que hice en Coruña había alguna AMPA. Y le digo, ya que estáis aquí dos periodos sorpresa, ¿me queréis decir por qué esa denominación de AMPA? Hombre, pues sí es más inclusivo. Asociación de familias. Y digo, pero vamos a ver, ¿qué diferencia hai a decir AMPA que é nais e tais? Porque eso tamén inclúe dous pais, ou as nais, vai e unha nai, é igual de inclusivo, ou que quer meter aí aos avós tamén, os tíos. Pero os tutores xa teñen por normativa, xa poden, xa son... Hai xente que pensa que a falta de familias é federación. Vale, pero non pensa que xa federación, senón que inclúe a familia. Bueno, pois, etcétera. É simplemente unha decisión asamblearia que lles parece máis inclusivo ou máis chic, máis... porque cada un pode pensar. Non o entendes. Vale. Bueno, pues muchas gracias por vir. Gracias. O sábado que vengan a parte do pablo fiscal. Vive rebaixados. Vale. Bueno, o convencemento de que ides aprender moito é que é denso, vale? Pero que tamén hai recovecas, vale? Pero é unha parte moi importante a parte contable fiscal. Porque ás veces o traballo que se fai moito nas AMPAs, pois o mellor por non ter un xique de compra e non poder demostrar calquera cousa pode facer que se digan pois que dastes estatus. Vale, hai que ter moito cuidado porque xogamos cos cartos de todos os socios, se tique de todo, de que sexa un simple tique do chino. Asiento, tique, factura, proforma, factura definitiva, etcétera. Numeradas. ¿Algo más? No voy a contar.
Que eu sempre mira, creo que eran estas dúas, Foi para nota tamén que Sí. estaba interesante. Ao final, como estas dúas, sí, pero non. Bueno, igualmente. Grazas. Vos. Bueno, a las 7 que preguntó ya le... Responden todos. Y las consultas. Ya le estoy contestando, Vale. a la nota que me pasaste. Pues nada, está trayendo. Sorry, pero pode chover. Ah, pues sí. Es el último.